E a todas, aos asistentes ao pleno, aos veciños e veciñas que nos estén seguindo nas súas casas. Vamos a dar comenzo ao pleno ordinario do mes de xaneiro de 2025. Hai solicitadas... Bien, como el escrito que se presenta es idéntico al anterior pleno, el informe que se emite desde Secretaría es el mismo que el anterior pleno. Pero no entendemos que usted siempre dice que no se pone de lado ante los conflictos, sino de la posibilidad de poder hablar y hacer público lo que está haciendo con su policía local. Que no, hay un informe... No entendemos que se emita, que se niegue a dialogar con buenos vecinos de Pollo que representan a esta policía. Queremos poder hablar, no sabemos qué conducto seguir ya. Entonces, bueno, queremos conocer un poco los motivos. Perfecto. Nos remitimos al informe que recibieron ya, como el escrito es el mismo que el anterior pleno, el informe que emite el secretario es el mismo, y ese es el motivo. Y si nos permiten, estamos en pleno. El pleno es un lugar, en este caso, que debemos, cuando menos, intentar respetarlo, y como fueron informados, es decir, ni tan siquiera en las intervenciones podemos entrar en debate, pero no pasa nada. Nosotros le contestamos y le transmitimos, y es muy fácil, es decir, hay unos cauces legales, hay un informe del secretario que fue remitido ya al anterior pleno. Me imagino que el hecho de mandar el mismo escrito y no subsanar lo que ya propone el secretario es con la intención de lo que están haciendo ahora, pero como es el mismo escrito... Hacia el secretario es, ¿el alcalde tendría la potestad de dejarnos hablar ahora mismo o únicamente se remite a su informe para callarnos? Yo no os puedo hacer comentarios de ninguna manera en este sentido. Sí. Hay un informe del secretario, hay un reglamento y el informe es claro. Perfecto. Son 5 minutos en los cuales no hay réplicas, no entendemos que no se dé la oportunidad de explicar a los vecinos la situación que está viviendo la policía. Muy bien, en el informe queda claramente explicado. Alcalde. Hay una segunda intervención solicitada. Alcalde, a mí me gustaría comentar algo respecto do que está acontecendo. É dicir, o que non pode un alcalde escudarse con respecto a un reglamento do que é responsable e que ten a obligación de aplicar, escudarse precisamente no secretario, no informe de secretaría. Eu creo que é a segunda vez que a Policía Local quere participar e falar. Eu creo que deberíamos poder escoitar. E vostede algo terá que decir tamén ao respecto. Quero decir, eles teñen dereito a falar e vostede ten dereito a contestar. E sería o razonable e sería o lóxico. É a segunda vez que solicitan falar no pleno e escudarse no secretario nos parece grave. Eu creo que debería deixalos falar e creo que sería o máis natural e o máis sinxelo e o máis pacífico para este Concello. É dicir, que a cidadanía que nós tamén nos enteremos de que está pasando, cal é o conflito real e que é o que está a acontecer. Nos parece gravísimo que non se deixe falar, porque ao final o que consigue é exactamente o efecto contrario, que é crispar e agravar a problemática que existe. Creo que o natural sería que puderan falar, que expoñan o que teñan que decir, e logo nos parece grave, e o decimos como oposición, que se escude nun informe de secretaría na aplicación dun reglamento orgánico que depende directamente da alcaldía. Nos parece tremendamente grave. Moi ben. Sí. Algunha palabra máis? Sí? Sí, alcalde, eu tamén quería decir e facer un chamamento e, sobre todo, lembrarlle a vostede o que pedía cando estaba a oposición, que unha das cuestións que sempre traía aquí era que permitíramos aos nosos veciños, que permitíramos ás persoas poder falar, poder manifestarse. Eu creo que se está producindo unha regresión democrática, creo que a palabra e escoitar é algo que sempre tivemos neste pleno. Fomos un concello aberto, un concello que escoitaba, que permitía falar, inda que o que vayan a decir guste máis ou guste menos, vostede ten que deixalos falar. O que non pode ser é decir que se basa nun informe do secretario. O secretario non é quen decide quen fala en pleno, decide o vostede. É vostede que non está deixando falar a súa policía local. E creo que este problema terminaría no momento en que foran escoitados. É precisamente o que non se está facendo neste pleno. Moi ben, por si teñen, en este caso, non recordan, lle remito un informe similar, foi o mesmo que utilizaron vostedes para que os socorristas deste Concello non puderan intervir no pleno. Logo, non é nada novo, vostedes coñecen ben o reglamento, coñecen ben o informe, porque o utilizaron para negarlle a intervención aos socorristas deste pleno. Logo, eu o que pido é, por favor, garden o respeto, incluso vostedes máis que ninguén,
Logo, eu me gustaría... Alcalde, vostede veu a cambiar. Non pode Perfecto. decir o que facían antes. Vostede que... Deixe falar os traballadores. Vostede quere intervir? Eu sí, represento ten oportunidade. a preto de 500 persoas e queremos que tamén falen. Perfecto. Pois deixe falar. Hai un informe que xa se remitimos no anterior pleno e vostede legalmente, se quere intervir, ten a posibilidade, vai a falar ou podemos empezar o pleno? Eu podo falar, que, bueno, están Nada, pois. Finalizamos a nosa intervención, solicitando que baixe do seu púlpito e que trate os traballadores con respeto e que nos dé oportunidade de falar. De acordo? Moi ben. Cando utiliza términos de púlpito e máis, que faltan as formas e vostede, logo non pasa nada. Moi ben. Boas tardes. Boas tardes. Hasta logo, Guiño. Sí, consta unha segunda petición de intervención, así que, como sempre, de acordo co regulamento orgánico, dispón... Ten 5 minutos, non hai debate, non hai preguntas e ten unha intervención. O que vamos a falar, se poderá ter un poquinho máis de tempo. Intente, se pode... Vou a simplificar o máximo posible. Nada, o primeiro, solidarizarme cos traballadores, con calquer traballador do Concello que ten a liberdade de poder vir aquí e falar o que consideren do seu traballo, máximo cando hai problemas que da Policía Local hai problemas nas emerxencias, hai problemas, xa nos enteramos tamén que a Garda Civil está un pouquiño xa hasta arriba de facer o traballo que debería de estar facendo a Policía Local. Quero tamén solidarizarme co traballador, que aquí non se fala neste Concello, de Valoriza, que foi despedido esta semana, e que tamén decirlle desde aquí que xa estamos acabando os nosos asesores jurídicos, están acabando xa a denuncia que vamos a meter en Fiscalía sobre o pleno de condicións que se fixo con esta empresa. Bueno, dito isto, eu veño tamén a falar, porque, bueno, levamos moito tempo falando dun problema grave que é a Policía Local, que ten que defender moitas ordenanzas neste Concello. É o que non conta o sindicalista da Policía, vale? Fai 2 meses estive en pleno municipal e, bueno, o alcalde de Pollo fixe unhas declaracións a última hora na que poñía entre dudas sobre a contratación da plaza de oficial, que despois non deu máis explicacións. Nos xa saben o noso posicionamento, estamos a favor das peticións dos traballadores, pero seguimos en que hai que dar cambios na xefatura. E agora temos máis problemas, sobre todo porque utilizouse un nombramento dunha denuncia miña que fixen a través do Movimento por Pollo, na que o xefe de policía foi por periódicos dicindo que ese nombramento que era legal. Sí, claro, é legal, pero non ten nada que ver coa plaza de oficial. E nós denunciamos esta situación porque se sacaron a plaza de inspector, que outro día, no seguinte pleno, vostedes falaron aquí que se paralizou por esta denuncia. Nesa plaza de inspector fixos un curso antes, o xefe de policía fixo un curso de inspector sen facer o examen, sen sacar o Concello a plaza. Iso é o que denunciamos, non? Pero o curioso é o que nos dixo o auto da Audiencia Provincial, na que tiña informes, porque para poder nombralos só podía escalar un rango. Este señor escalou 2 rangos, que era cabo. E nos recurrimos á Audiencia Provincial simplemente tamén para saber como foi nombrado. E a realidade de como foi nombrado foi porque foi nombrado gracias a vostede, que tiña un informe da Academia Galega donde autorizaba ese nombramento. Unha Academia Galega que está xestionada polo PP. Vostede debería sabelo. Eu non o sabía, nós non o sabíamos. Vostede leva moitos anos aquí. Entonces, gracias a esa autorización, pudo ser xefe de policía. Pero non ten nada que ver coa plaza oficial das declaracións que fixo vostede, e que nós, o xefe de policía, xa sabe que non ten a nosa confianza. Pero vostede debeu sair a defender o xefe de policía nesas declaracións. E non saiu. E sigue sendo o xefe de policía da súa confianza. O xefe de policía que esta semana en Conbarro non acudiu, non estivo nunha desocupación, que nos acudimos a chamada dos veciños, porque vostedes organizaron aí unha manifestación e nós fomos tamén en apoio aos veciños. Pero
Eu digo unha cousa, eu se teño un xefe de policía, son alcalde, teño un xefe de policía que non me acompaña, a días seguintes está cesado. Vostede sigue sen tomar ninguna decisión e acumúlanse os problemas. Voulle falar do futuro. Creo que este futuro vai a ir a bastante peor, das decisións que se están tomando dende a Consellería de Seguridade Cidadá e dende a Policía. Creo que isto vai ir a peor. E quero seguir falando porque nós estamos en contra e non é da nosa confianza esta xefatura. Porque temos multas que se están metendo vostede en terreos privados. E vostede sabe que vinieron aquí veciños e aquí non pasa nada. Veñen a falar cun arquitecta, a arquitecta dille que é terreo privado e metenlle unha denuncia no seu propio terreo. E siguen coa multa. Fan alegacións e non hai resolución e non resolveron nada do que alegou a veciña. Eso que pasa? Hai multas de puntos por ter terrazas. Isto é da súa confianza, esta xefatura. De verdade, alcalde? Falou vostede do incidente que pasou en Viñas? Fixo, a través do seu secretario, abrir un expediente informativo? Non. O que sucedeu en Viñas é bastante grave. Non fixo nada, máis problemas. Hai multas que aquí nos temos multas onde non están presentes os axentes. Vostede, é o que está facendo vostede. Temos multas, temos denuncias, porque neste Concello queren cobrar 2 veces un parte dun accidente. Isto é normal neste Concello, querer cobrar 2 veces por un parte dun accidente. Non sei, pero bueno, para colmo, fai uns meses xa trasladei o que sucedeu cunha menor en Pollo. O xa sabemos máis. Xa sabemos que neste Concello poden levar unha persoa, un menor, sen ter ningún protocolo de asistencia ni nada. Ao contrario, a directora dese centro presentou nos xulgados que non existía ningún protocolo de asistencia escolar. E aquí veñenche policías e veñenche de asuntos sociais e levan unha menor por non deixar entrar nunha vivenda privada. Unha vivenda privada sin orde judicial, aquí non pode entrar nadie. A concelleira segue nas mesmas, despois virán as dimisións, o tempo. Pero xa viñen alertando deste problema, pero xa temos unha presunta vítima máis. Temos un menor de 3 anos con problemas que repercute a unha persoa que está no plan Diosendo da Garda Civil, no que dende a Policía Local aquí xa debe ser que non confían en asuntos sociais, que xa emiten informes directos a outras administracións. Pero causanos cando vemos que hai un asento 21 de 26 que fai de xefe de policía. Quen é o xefe de policía? Isto é o que está pasando aquí. Vostede sabe, que tamén veu a concelleira e o secretario sabe que hai presentados escritos. Desde ese informe da Policía Local hubo un intento de entrar nunha vivenda privada. Isto é o que está pasando aquí en Pollo. E quen defende isto? Alguén de aquí está defendendo isto? Abriu un expediente? Nada. Expediente informativo? Ten o secretario para algo. Bueno, remato tamén, quero agradecerlle o tempo para decirlle que isto vai a peor, e a bastante peor. Non temos os problemas coas salidas de emerxencias e, sobre todo, todos estes casos que estou falando. O xefe de policía e a xefatura non teñen a nosa confianza. Solicitamos outra vez que cese o xefe de policía que nombre unha persoa nova. Está na súa man, porque é un posto de libre designación, igual que nombrou o seu asesor. O xefe de policía nómbrase igual. Tome decisións, porque ao final estamos vendo xa que hai tres causas abertas en instrucción desde que está vostede. Nada máis, quero agradecerlle o tempo prestado e isto tome decisións, porque isto creo que non é o que votaron os votantes do PP. Moitas gracias. Gracias. Damos inicio ao pleno ordinario do mes de xaneiro. Primer punto, aprobación da ata anterior. Sí. Vamos a ver si me da un segundo, que tiña aquí o extracto.
hai unha... Bueno, está mal recollido na pregunta do compañeiro Julio Casás, que pregunta á Concelleira Delegada de Cultura. Queríamos saber se a cabalgata na nova ubicación conta coas autorizacións pertinentes e ten un plan de emerxencias. Recollese na acta, contesta Natividad Torres, sí, por suposto. Entón, nos volvimos a ver o pleno e non é Natividad Torres quen contesta, senón Natalia, a Concelleira de Cultura, e era para corrixir esa resposta da acta. E nada máis. Moi ben. Votamos. Votos a favor. O segundo punto, dar conta da execución trimestral do cuarto trimestre 2024. Alguna intervención? Punto 3, modificación de crédito 2/2025, crédito extraordinario financiado con baixas. A proposta que foi dictaminada pola comisión correspondente. Sí, estamos falando dunha factura en este caso, de telefonía móvil do 10 de xaneiro de 2023 por un importe de 1.677,97 euros e o que vamos a formalizar para poder dar o pago e solucionar o tema desta factura que se viña de anos anteriores. Alguna intervención máis? Non? Vale. Votos a favor? O punto 4, recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2025, que está relacionado neste caso coa mesma factura. Proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Vale. Votos a favor? Vale. O punto 5, solicitude de bonificación, imposto, construcións, instalacións e obras, expediente 154/2024. Sí, tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Por unanimidade de todos. Votos a favor? Estamos de acordo todos? Sí. Vale. O punto 6, oitava prórroga do contrato de arrendamento de local destinado ao quiosco bar na finca Costa Sirales de Lourido. Igual tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda e tamén foi por unanimidade en todos aqueles. Mantemos votos a favor? Sí. Vale. O punto 7 é unha moción do BNG en apoio á celebración do ano Castelao en 2025. Sí, a proposta foi dictaminada. Sí, exacto. Vamos a ratificar a incorporación da moción no orde do día sen dictaminar por comisión. Ratificamos. Votos a favor? Vale. Ben. Sí. Bueno, moi boa tarde. Hoxe traemos aquí esta moción, que é unha moción que trae o Bloque Nacionalista Galego en apoio á celebración do ano Castelao agora no 2025. Podemos afirmar, sin ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza. Unha condición que deriva dunha traxectoria vital guiada pola integridade que sempre tivo, ética, a loita contra todo tipo de discriminacións, desigualdades e a defensa dos dereitos nacionais de Galiza. Así tamén como esa militancia no internacionalismo solidario. Decir que todo o pensamento e a obra de Castelao emana exclusivamente do seu compromiso político e social e que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego. Podemos falar das Irmandades da Fala, da primeira Asamblea Nacionalista de Lugo, máis tarde estivo na fundación do Partido Galeguista e todas esas accións e todo ese compromiso político e social foi o que se recolleu en toda a súa obra artística e cultural. Foi unha persona e unha figura totalmente consecuente co país, coas necesidades e, sobre todo, co compromiso de defender un país cunha autonomía
propia, con unha xestión económica propia, e así o reflexou en todas as súas obras. Decir, e pareceme importante que quede constancia, que nos anos 30 asumiu cargos de responsabilidade política, como ben sabemos, no Partido Galeguista, e exerceu como deputado nas Cortes da República. Fixo entre o ano 31 e 33. Neste período centrou grande parte dos seus esforzos na campaña do Estatuto de Autonomía, que finalmente foi aprobado no plebiscito o 28 de xullo de 1933, e un estatuto que vía non solamente o que pedía como un punto de chegada, senón como un punto de partida. A persecución e o asesinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos de Castelao, marcaron tamén parte da súa obra. Por iso, a partir de xullo de 1933-36, un dos obxectivos centrais da vida de Castelao precisamente foi dar voces a todos eses mártires da represión franquista. Daí celebramos hoxe o día 17 de agosto para homenaxear o asesinato de Alexandre Bóveda, como día tamén dos mártires galegos, Día da Galiza Mártir, e dese mismo compromiso tamén naceron os salvos de guerra no exilio. Importante non esquecer todos os feitos e toda a obra que tivo Castelao durante toda a súa vida. Por iso temos a obriga e a honra de celebralo e, sobre todo, de facer deste ano un homenaxe á súa figura. Decir que inmediatamente despois da súa morte o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, que deixou de falar do seu compromiso político para centrar e minimizar todo o que era a súa traxectoria e falar solamente daquel home que facía debuxos, máis alá de todo o que exerceu durante toda a súa vida. Como ben sabedes, cúmplese este ano 80 anos da publicación no exilio do Sempre en Galiza e tamén da fundación do Consello da Galiza, considerado tamén o primeiro goberno galego, cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires. Por todo iso, críamos de vital importancia traeros aquí ao Concello, porque cremos que dende as institucións temos que ir da man, temos que traballar e, sobre todo, non podemos deixar de homenaxear e lembrar a persoas como Castelao. Por iso, hoxe, os acordos que traemos son: o primeiro, solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como o primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Non menos importante, apoiar a declaración no ano 2025 como ano Castelao e instar tamén ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña en relevo a dimensión política de Castelao e o seu compromiso con Galiza, tanto dende a súa obra artística e literaria como tamén tendo en conta o seu humanismo e internacionalismo solidario. Eses son os acordos que se traen hoxe aquí e esperamos e facemos un chamamento a todos para ter un acordo unánime e poder honrar a figura de Castelao como ben se merece. Ben, ten a palabra o Partido Socialista. Sí, bueno, manifestar o noso apoio á moción que presenta o BNG para declarar o ano 2025 como ano Castelao. É evidente que Castelao representa unha extraordinaria figura no ámbito social, histórico, cultural, e que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, así como o seu gran compromiso político coa democracia, a justicia social e a identidade galega. Foi un referente en todos os ámbitos, pictóricos, artísticos, na literatura, na política, na defensa do galeguismo, na defensa da justiza social. Tuvo unha contribución indudable na Segunda República, destacable o seu papel de Castelao como diputado en Cortes, como impulsor do Estatuto de Autonomía que foi aprobado definitivamente no 36, participación tamén destacable no Frente Popular con partidos de esquerdas, Esquerda Republicana, Unión Republicana,
partidos socialistas como o Partido Socialista Obrero Español, o PSOE, o UGT, partidos comunistas como o Partido Comunista de España ou sindicatos como a CNT. É un exemplo de galeguismo, de socialismo galego, destacar a figura de Castelao como exemplo de coherencia, de amor por Galicia. A súa obra Sempre en Galicia é unha guía para os que creemos nunha Galicia máis xusta, máis libre e máis solidaria. Crea nun galeguismo integrador e progresista, por eso que recoñecer a aposta de Castelao por este galeguismo integrador conecta cos valores do PSDG e do noso partido. A importancia do ano Castelao, declarar este ano o 2025 como ano Castelao, non só debe ser un acto simbólico, senón debe representar unha oportunidade para poñer en valor a súa figura e para destacar a súa influencia e a súa capacidade de transformar a sociedade e a nosa identidade. Por iso, tamén facemos un chamamento a unidade, instar a todas as forzas políticas a contribuir e a participar deste 2025 como ano Castelao e poñer en valor a figura de Castelao como se merece. Eu creo que o referente que representa Sempre en Galicia, este libro que funciona como unha guía para definir cales son os aspectos máis salientables da nosa cultura, os aspectos que deben terse en conta para generar un galeguismo integrador, un galeguismo progresista que conecte directamente cos valores sociais e cos valores da xustiza social, é importante. Entón, neste sentido, o ano Castelao representa unha oportunidade de reivindicar precisamente estes valores, este legado e todo o que representa Castelao como unha das máis relevantes figuras da historia de Galicia, que loitaron por unha sociedade xusta, igualitaria, democrática e orgullosa da súa identidade. Por iso vamos a apoiar esta moción, estamos de acordo co que se plantexa nesta moción presentada polo BNG e defendemos precisamente a proposta que se leva a cabo. Moi ben. Ten a palabra o Partido Popular. Todas. Dende o Concello de Pollo xa estamos ultimando unha programación coa que lembrar a un dos nosos galegos máis ilustres para seguir celebrando a gran obra co que agrandou o patrimonio da nosa terra. E para eso reunímonos coa Asociación Castelao, con outros colectivos culturais, para contar coas súas propostas e aportacións. En canto a programación este rematada, pois farase pública. Moi ben. Ten a palabra. Sí, entendo que van a votar entonces a favor a moción. Cando chega a votación. Digo porque polo que me dimanan as palabras da concelleira, que parecenos ben que se teña unha programación, parabenizámola por iso, por levar a cabo a programación, pero dentro dos acordos que traemos, aparte de instar o Goberno Municipal a que se aprobe esa programación, hai dúas cuestións que nos parecen fundamentais e que debemos tomar tamén aquí acordo, que é solicitar ao Goberno da Xunta ese recoñecemento a Castelao dentro da súa figura política, dentro da súa dimensión social e da súa significación dentro do que foi a historia e a traxectoria para todas as galegas e para todos os galegos. E iso facémolo non solamente coas programacións, que está moi ben, senón dignificando a súa figura. E para podelo facer temos que recoñecelo como primeiro presidente contemporáneo da historia de Galiza. E, ademais, non pudo ser por máis tempo, porque se iniciou debido ao alzamento e ao golpe de Estado e ao inicio da guerra. Logo pasaron 40 anos e, a día de hoxe, sigue sin recoñecerse. Creemos que de vital importancia
que se tome en serio ese recoñecemento, declarar tamén o ano 2025 como ano de Castelao, pero non solamente facelo con programacións, senón facelo recoñecendo o que realmente reivindicaba Castelao. E o que reivindicaba Castelao era precisamente moitas das cousas que se boicotean dende as institucións, que é máis autogoberno, máis decisión sobre os nosos recursos, respeto pola nosa lingua. Non dubido da concelleira, pero sí do seu partido, porque o primeiro que fixo o señor Feijóo cando chegou á Xunta de Galiza, pois precisamente foi eliminar o galego das aulas, foi eliminar o galego nas probas de acceso nas oposicións, foi, por exemplo, non fai moito, votar en contra de que se falase galego no Congreso, e ao final, cando discriminamos a nosa lingua, non solamente estamos discriminando a un sector da población, senón que estamos discriminando a todo o que somos e de onde vimos, porque os nosos avós, as nosas aboas, falaban en galego, e se dende as institucións non poidemos ou non facemos e temos cuidado con esas cousas e fan un chamamento tamén para que dende o Concello de Poio se cuide a lingua galega, que non se omita, porque temos que dar exemplo e, sobre todo, é unha institución, é un dos deberes que temos é facer e promover, sacar bandeira da nosa lingua, que non solamente se quede en programación, senón que se queden en feitos consensuados. E, últimamente, votamos de falta esas medidas e votamos en falta como se está omitindo o galego desta institución. Vaya por diante, que aproveito tamén a decilo, porque son cuestións non de menos calado e de menos importancia. Grupo Socialista. Sí, simplemente, pedir ao Partido Popular unha implicación real neste asunto, porque moitas veces o Partido Popular xoga cunha ambigüedade calculada, no sentido de que dá unha de cal e unha de area, é dicir, moitas veces é innegable que a figura de Castelao é tremendamente representativa do que é Galicia, pero en moitas ocasións se ve como poñer en valor a figura de Castelao parece que dar espazo á esquerda ou ao nacionalismo, cando eu creo que é un erro. Creo que é unha figura que debe sentirnos orgullosos a todos e que debería o Partido Popular implicarse precisamente en poñer en valor o seu legado e poñer en valor precisamente o que el representa para Galicia, o que representa para os galegos e o que representa para o noso idioma. En este sentido, lle pediría ao Partido Popular que sexa claro e directo e que aposte realmente por defender e por levar a cabo políticas sin ambigüedades, claramente que aposten por poñer en valor a figura de Castelao e non xogar esa ambigüedade calculada que pensando que lle pode dar certo espazo aos partidos ou de esquerdas ou nacionalistas cando creemos que debe ser unha figura de todos e unha figura que poña en valor o que Galicia representa. Muy bien. Ten a palabra o Grupo Popular. Nos queremos homenaxear a Castelao como un galego ilustre fora de calquer intento de politización da súa figura. A súa figura é hoxe, polo seu inmenso significado, un símbolo de Galicia e patrimonio de todos os galegos e galegas. Pouco favor lle facedes a Castelao dende o BNG afastándoos do consenso e intentando politizar tamén a figura de Castelao. O noso voto nesta moción vai a ser en contra, porque o primeiro presidente de Galicia foi o primeiro que puido ser elexido democráticamente. Este foi Gerardo Fernández Albor, e por iso, por desgraza, foi moito máis tarde do pasamento de Castelao. Moi ben. Ten a palabra o BNG para pechar o turno de moción. Sí, nós non politizamos a figura de Castelao. Castelao era político. E todos os que estamos aquí tamén. E a política non solamente está para confrontar, senón que tamén está para unir e buscar consenso. Eu creo que na historia todos teñen un papel, a cada unha das figuras ten a súa traxectoria e non podemos negar a que tivo Castelao. Castelao tivo unha traxectoria basada en defender cuestións tan importantes como foron ese estatuto de autonomía. Se Castelao a día de hoxe
para vostedes non foi o primeiro presidente, foi porque hubo un golpe de Estado, hubo unha guerra civil e hubo unha represión. Por iso Castelao o se non pode ser denominado o primeiro presidente. E por iso queremos dignificar a súa figura. E cando se fala de dignificar a figura non se fala de confrontación. E mire, a lingua galega non confronta, a lingua galega de todos. Quen utilizan a lingua galega para confrontar son vostedes. Cando a eliminan porque creen que é un perigo, porque se pode perder o castelán. A lingua galega é de todos. E non é unha confrontación. Iso é o que queren venderlle vostedes a xente cando nós defendemos a lingua. E se realmente vostede cree que a lingua é patrimonio, comecen a cuidar o patrimonio da lingua. E non digan que a lingua confronta. A lingua une e o que temos é que respetala. E igual que respetamos as persoas que se queiran expresar noutro idioma ou que queiran utilizar o castelán, tamén tense que respetar as persoas que temos o dereito a querernos expresar en galego e a chegar ás institucións e que tamén se expresen con nós en galego. E iso é o que temos que coidar dentro das institucións coas programacións e cos feitos e facelos cumplir. E así é como estaremos honrando a figura de Castelao. Dende logo, para nós, os puntos que traemos é un claro recoñecemento do que significou Castelao para a nosa historia. Entendemos que o Partido Popular lle guste dignificar a faceta de Castelao pois máis humorística, máis cultural, pero para nós e para Castelao tamén a dimensión era social, a dimensión iba moito máis alá, o seu legado tamén, a súa historia, e todo o que significou. Por iso entendemos que non se pode decir unha cousa ou querer decir unha cousa e despois facer outra, e creemos que hai que facer os recoñecementos dando exemplo, actuando e, sobre todo, con feitos. Moi ben. Simplemente unha aportación antes da votación. De momento, desde o equipo de goberno non vamos a repartir carnés de bos galegos nin de malos galegos. Creemos que os galegos son suficientemente adultos e libres para decidir a lingua na que queren expresarse, e iso é un dereito e nós tamén o respetamos. Querendo, está claro, a nosa lingua que é o galego. E así o demostramos e, sobre todo, neste caso, agradecer a boa relación que se mantén coa asociación e que se sigue mantendo, e por iso van a ser os protagonistas na propia programación que xa se ven, en ese caso, falando xa co propio colectivo e coa propia asociación. Vamos a votar. Votos en contra da moción. Votos a favor. Moi ben. Pasamos ao turno de moción urxentes. Hai dúas. Vamos a ir polo orden de entrada. Tendes copia da moción das dúas? O Partido Socialista tamén? Veis tamén a terceira? Sí. Temos, sí. Vale. Ben, o motivo da urxencia desta moción, é dicir, seguramente no próximo mes e demais se fará a liquidación do que é o presuposto do ano 2024, e a importancia, e en este caso a urxencia que ten, pois é esa, pois que unha vez que se vayan liquidando os presupostos en todos os concellos, no noso igualmente, e que por parte do Goberno do Estado pois establezcan en este caso esa flexibilidade para que todas as corporacións locais podamos decidir nos concellos nos que exista superávit ou ese remanente positivo en que poder facer ese investimento e a utilización dese suposto superávit si existe. Logo, o motivo da urxencia é iso, é dicir, o feito de que cando se liquiden que exista xa por parte do Goberno do Estado unhas leis que permitan facer o uso dese gasto. Votos a favor da urxencia para debatir a moción? Moi ben. Bueno, votado a urxencia.
Nada, a moción que tenemos hoxe por parte do Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Poio é sobre o superávit do presuposto do ano 2024. Actualmente nos encontramos cunha situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023, debido a que en este caso non se aprobou unha nova lei de presupostos xerais para o ano 2025. Nin, en este caso, se definiron os objetivos de estabilidade e sostibilidade financeira para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a día de hoxe a situación na que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 da estabilidade presupuestaria, sostibilidade financeira e relación co destino superávit orzamentario. Por eso, dada esta situación actual financeira dos concellos e no retraso do Goberno de España para abordar o novo sistema de financiación autonómica, e a importancia que pode ter para todos os concellos ter esa autonomía para que as corporacións locais decidan, en este caso, onde é prioritario e onde se debe de gastar, pois neste contexto nos entendemos que é necesario que os concellos poidan destinar ese superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que nos anos anteriores, nos termos que establece a disposición adicional sexta que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit orzamentario, que van desde a realización de inversións, o pago a proveedores, a amortación de débeda, pero sobre todo que lle permite ás corporacións locais, independentemente de quen goberne, a decidir onde poder investir eses cartos de todos os veciños e veciñas de cada un dos concellos. Polo exposto, o que solicitamos é instar ao Goberno de España a que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025 nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade presupuestaria e sostible financeira que regula unha serie de reglas especiais para o destino do superávit presupuestario que van desde a realización de inversións, o pago de proveedores ou a amortización de débeda. Ten a palabra o Benega. Sí, nos a respecto da moción que trae o Partido Popular, bueno, o primeiro era que deberíamos de desmentir unha aseveración que vostedes están facendo, porque vostedes din que non foron definidos os obxectivos de estabilidade presupuestaria. Os obxectivos sí que foron definidos, o que pasa que vostedes votaron en contra. Entonces, como traemos debate e vamos a falar, bueno, pues traemos os debates do que sucede no Congreso e no que sucede en Madrid, pues falemos de todo. Os obxectivos sí estaban definidos, entonces entendemos que se está facendo unha aseveración que non é certa. Foron definidos, votaron en contra no Congreso e despois a continuación foron rexeitados tamén no Senado. Entonces, se vostedes, que tan preocupados estaban, tiveran votado a favor, pois os estarían definidos os obxectivos. Vostedes falan de estabilidade orzamentaria, falan do déficit público, decir que, bueno, que os obxectivos do 2025 que retomaban unha cuestión e non menos importante que non me quede atrás, e que é curioso porque vostedes votaron en contra e fíxese, no caso de que se votaran a favor eses obxectivos que vostedes votaron en contra, repito, a mellora para todos os concellos estaba nun superávit de máis do 0,2%, co cal, inda que era unha pequena mellora, moitos concellos iban a poder beneficiarse de esa pequena subida. Entonces, o que non se pode vir é, primeiro, facer unha cousa, agora, como o que piden é que precisamente se defina en que vai a ser ese gasto que temos para remanente e vostedes veñen e presentan mocións en todo o Concello. Para resumir, bueno, porque son moitas as notas que teño, pero para resumilo, é curioso, non, que vostedes falen de financiamento económico, cando igual o primeiro que temos que facer é reformular todo o financiamento. Está claro que o financiamento parte do Estado nos vamos á autonomía e da autonomía nos vamos ao Concello. Claro, pero vostedes critican cuestións como que están preocupados porque non saben como definir os obxectivos da estabilidade orzamentaria, pero en cambio vostedes non se preocupan
E isto é a doble cara do Partido Popular cando, por exemplo, a Xunta de Galiza pois ten un financiamento que afoga cada día máis os concellos. Nos somos conscientes dos gastos que teñen que asumir os concellos, gastos moitas veces que son impropios, e que o que pretende a Xunta ou o que pretende o Partido Popular é agora definir eses remanentes para asumir eses gastos que son impropios. E mire, voulle poñer un exemplo que seguramente todo o mundo vai a entender. Dentro dos orzamentos da Xunta que a Xunta ten para repartir aos concellos, imaginemos que ese orzamento da Xunta é de un 100%. Vale. Os concellos, primeiro, e vostedes o saben que ora están gobernando, obliganlles a ter, asumir a competencia do SAC, por exemplo, de atención a domicilio, onde os concellos están obligados a dirixir un 50%. Uns fondos que deberían de chegar polo Fondo de Cooperación da Xunta de Galiza nos repartos concellos. A Xunta de Galiza, dese 50% que teñen que asumir os concellos, dá un 20%, pero non pasa nada. Vostedes aí non din nada. A Xunta, en cambio, nese fondo de comparación, ese fondo que ten para repartir os gastos aos concellos, hai un 20% que dan para que os concellos asuman competencias que son impropias. En cambio, o resto, que sí que o tería que dar, queda para repartilos en subvencións que teñen, que ademais moitas delas sin criterios establecidos, moitas, o vou a decir, incluso dadas a dedo a moitos concellos gobernados polo Partido Popular, dese financiamento non vexo que vostedes se queixen, e iso tamén afecta. Porque pasaría, alcalde, se a Xunta destinara máis cartos para que vostedes, por exemplo, poideran asumir o 50% do orzamento para a axuda da atención a domicilio e non fora ese 20%? Pois o mellor eses cartos non terían que salir do gasto corrente, con esa axuda que daría a Xunta, e poderían derivalo vostedes para outras cousas. Con todo este exemplo que estou dando é para explicar a doble cara que teñen. É dicir, se o fallo o Estado, como é o Partido Socialista, molesta, e vimos aquí e presentamos unha moción. Pero antes de falar o que pasa por arriba, temos que tamén resolver o que pasa un pouco máis abaixo. Entón, non lle molesta a vostedes ese mal financiamento que fai a Xunta de Galiza a hora de repartir os recursos. Porque os cartos veñen de Estado, Xunta, e logo da Xunta pos concellos, pero que a Xunta tampouco se está repartindo ben. E aquí na moción non o contan. Moi ben. Sí. Bueno, isto é unha emenda do Partido Popular ao Partido Popular, porque realmente a aplicación da Lei Montoro é precisamente do Partido Popular do ano 2012, que estableceu que os remanentes se tían que destinar a determinados fins, que eran a pagar débeda. Aquí hai varias contradicións. En primeiro lugar, cuestionar o que fai o propio Partido Popular, que cando está na oposición ten un posicionamento e cando está no goberno ten exactamente o contrario. Está en coherencia absoluta. Logo, outro tema que chama a atención é que vostede veña aquí solicitando poder gastar un suposto superávit cando neste Concello, según vostede, hai unha catástrofe económica e uns resultados económicos nefastos que leva predicando durante o ano e medio. Ahora resulta que esa situación que non é tan nefasta quere poder reinvertila. Pois lle vou a decir, mira, no ano 2019 se estableceu unha norma que é a aplicación da normativa sobre inversións financieramente sostibles que permitía destinar precisamente o remanente a determinados fins. Se permitía alcantarillado, abastecemento, recollida de residuos, alumeado, protección e mellora do medio ambiente, comercio, industria, infraestructuras, seguridade e orden público. Ademais, nos ve moi ben agora co conflito que vostede ten coa policía local, vías públicas, parques e xardíns, equipamentos culturais, protección de patrimonio, instalacións deportivas, carreteras, camiños. Quero dicir, o remanente se pode reinvertir, e o pode vostede invertir. Home, non sei en que o quere gastar. Se o que quere facer obras aos servizos veciños, o pode facer perfectamente, porque precisamente o goberno actual, o goberno de Pedro Sánchez, modificou a norma feita por o señor Montoro para que se pudera destinar a fins
financieramente sostibles, que era como se denominaba. Se vostede o que quere gastar ese diñeiro pois, en asesores, en festas, en propaganda, pois non vai a poder. Pero se o quere facer en servicios, en obras, o vai a poder facer. Por lo tanto, nos chama moito a atención. Logo, a moción di moitas mentiras. Por exemplo, fala que os obxectivos de estabilidade e as reglas fiscais que o goberno non aprobou. O goberno someteu unha votación e o Partido Popular votou en contra, sustraendo fondos super necesarios moi importantes para os concellos e para as comunidades autónomas. Por valor de caso 2%, que a vostede non lle importou. Non lle importou que Pollo perdera ese 2% de financiamento, de incremento na regra de gasto. Iso non lle importou. O que tamén non di é que o Goberno de España cada ano aumenta a aportación que fai do Estado aos concellos. O ano pasado, no 2024, chegou unha aportación extraordinaria, é dicir, a maiores de 820.000 euros, que suman e fan un total de 4,5 millóns. Canto manda a Xunta aos concellos? Ademais de sustraer fondos municipales obligando o Concello a gastar os diñeiros, os recursos municipais en competencias impropias, como SAF, como os colexios, como gastos que temos asociados aos centros de saúde, como infinidade de gasto que temos que debería cubrir a Xunta de Galicia, e aí vostede non di nada. Aí vostede non di nada. Canto nos manda a Xunta? 1,5 millóns. 1,5 millóns contra 4,5 millóns. Aí vostede está caladiño. E o que ven agora a protestar por unha norma que fixo o Partido Popular e que precisamente o goberno actual flexibilizou e que lle vai a permitir con total libertad operar e facer aquelas inversións que estime oportuno. Bueno, financieramente sostibles. Insisto, non podrá pagar determinadas cuestións que seguramente, se o quere dedicar a festas, non vai a poder. Pero se o quere facer en melloras de servicios, obras, melloras de espacios naturais, instalacións deportivas, camiños, vai a poder facelo, saneamento, vai a poder facelo. Por lo tanto, isto é unha demagoxia absoluta do Partido Popular que, cando está na oposición, ten un posicionamento absolutamente oposto ao que ten cando está no goberno. Absolutamente contradictorio, porque é unha norma feita polo Partido Popular e o Partido Socialista no goberno de España, precisamente, o que fixo foi suavizala, flexibilizala, para que os concellos puderan facer inversións. E agora ven vostede aquí a protestar. Non protestou, non presentou esta moción no 2012, no 13, no 14, no 15, no 16, no 17, aí non protestou, protesta agora. Gracias. Moi ben. Ben, vou empezar polo BNG. Resulta curioso que se falamos e facemos memoria da moción anterior, falaban vostedes de autogoberno. Autogoberno é gastar o que é noso. Vostede nos decía que os cartos veñen de Estado, Xunta, Concello. Neste caso, o que fai o Estado é cartos que xa están no Concello, que son dos veciños e das veciñas de Pollo, non nos permite, a día de hoxe, facer inversión libremente, nin en saneamiento, nin en ningún tipo de actividade que sexa financieramente sostible. É dicir, logo, cando falamos de autogoberno, e falaba vostede na moción anterior dese doble discurso, é dicir, oiga, ese é o doble discurso. Nós o que pedimos é que os cartos, ese superávit, se existe, dos concellos, que poidamos ter a decisión e a prioridade en que gastalo. E aproveitando que está o portavoz aquí do Partido Socialista, eu creo que se perdeu un capítulo. E explico un pouco. Anterior ao COVID, pois, efectivamente, e coa débeda que existía, pois, se facía un gasto para amortizar esa débeda. Cando chegou o COVID, se foron facendo excepcións, como era, pois, gastos sostibles, en saneamiento e demais. Pero que agora, se collemos a lei, eso desaparece. E se non consulteo e pregunte antes de facer afirmacións, a día de hoxe, coa lei na man, automáticamente esa excepción queda totalmente descartada e pasamos a
ter que utilizar todo o superávit que exista nos concellos, baixo esa lei, únicamente a amortizar débeda, tal e como está redactada a día de hoxe. Logo, eu creo que vostede o que nos está falando é de algo que era anterior, pero que se aplicamos a lei, esa excepción que hubo durante o COVID, coa lei na man, pois o que nos indica é que o gasto se debe de facer únicamente para amortizar débeda. Por eso, nos concellos, en todos, independentemente quen goberne, existe esa preocupación de que o que vai a suceder coas liquidacións do presuposto do ano 24, que tamén antes decía vostede e nos falaba da débeda, o 23 é un ano, o 24 é outro ano. Eu se yo decía no pleno anterior, critíquenos vostedes pola xestión económica do ano 24, a do 23, incluso é moi curioso que algunha vez se ve por aí facer mención a algún documento da liquidación do 23 cando vostedes son os protagonistas do ano 23. Logo, a nós nos poden falar do ano 24. E nós o que fixemos foi, despois de pagar as súas facturas, despois de aminorar a débeda neste Concello, de aprobar baixadas de impostos, agora miraremos como e o que sucede no 2024 coa liquidación do presuposto. Pero, lle repito, creo que se equivoca do que sucedía durante o COVID e aplicando a lei que é o que pode suceder e o que podemos utilizar agora. Sí. Bueno, vexo que sorpréndeme que votaran en contra da moción que trouxemos aquí de Castelao, porque, bueno, vendo que recurre vostede a autogoberno, que pasa que, bueno, vostede fala, cando fala de autogoberno en Poio, que tamén está moi ben, pero, bueno, para un ter autogoberno, o primeiro que ten que ter é recursos, verdade? Pero os recursos teñen que estar ben repartidos, porque se están mal repartidos non nos chegan. Entón, eu o que dixen antes na miña intervención é que vostede dirixe ao Estado, pero que a Xunta que o recibe tamén terá que repartilos ben. Ou lle chegan a vostedes directamente do Estado? Non, verdade? E a Xunta está gobernado polo PP. Pois iso tamén o defendía Castelao. O que defendía era unha reforma no financiamento das administracións, dos concellos e que se fixera un reparto máis xusto. Mire, eu teño aquí un dato que recollín ao fío do que estaba dicindo, porque falando da Xunta, que sí que a vostede non lle gusta falar de a Xunta, pero hai que decilo todo. Dos 627 millóns que a Xunta destina sobre o papel para repartir aos concellos, solamente o 20%, como decía antes, repártese a través do Fondo de Cooperación. Solamente o 20%, que serían 118 millóns. O 8%. O resto, o 80%, que sería unha cantidade considerable, e mire que ben viría para asumir moitas das competencias que teñen que asumir os concellos e que non deberían, porque son competencias impropias, aí irían o 80%, que serían en total 509 millóns. Vale, pois eses 509 millóns que nos pedimos que se repartan tamén dentro dese fondo de cooperación e que se repartan de maneira xusta e equitativa, repártense a través de subvencións. Pois precisamente o que queremos é que se faga unha reforma dese reparto e dese financiamento para que os concellos poidan recibir máis cartos. Nos entendemos que os concellos necesitan certeza para saber como teñen que gastar os seus cartos e como teñen que aplicar as súas normas fiscais. Ata aí estamos de acordo. O que non nos parece lícito é que vostedes fagan unha cousa e veñan aquí con unha moción, porque claro, se vostede gobernase solo en Poio e arriba non pasase nada, pois todo perfecto, pero non. Os repartos teñen que ser equitativos, pero para iso as administracións teñen que facer ben o seu traballo. Entón, pareceme ben, vostede di que non se cumplen os obxectivos. Primeiro, si que se presentaron, vostedes non os votaron. Agora, non lle preocupa que a Xunta reparta mal, co que lle suporía ao Concello de Poio poder ter máis recursos, poder repartir e todos eses recursos propios, pois podelos destinar aos veciños de Poio en cuestións que sí son competencia directa do Concello, e aí vostede non di nada. E máis, eu creo que se fago memoria, incluso aquí truxemos mocións
precisamente solicitando que se cambiara ese cambio de financiamento e vostedes votaron en contra. Entón, claro, esa doble vara de medir é a que non nos gusta e nos parece incoherente. Moi ben. Partido Socialista. Señor alcalde, os fondos que se utilizan para todo sempre son dos ciudadanos. Todos os fondos son dos ciudadanos. Sempre son dos ciudadanos. Cando a Xunta de Galicia lle regala a empresas privadas 500 millóns na execución do Hospital do Cunqueiro, está regalándolle millóns dos ciudadanos. Cando devolve 22 millóns de euros pois en temas de educación e de educación infantil por non xestionalos porque supostamente non encaixa co seu programa, está devolvendo diñeiro que está perdendo os ciudadanos. Cando perden en asuntos en servizos sociais 4,2 millóns de fondos europeos para servizos sociais, está perdendo diñeiro dos ciudadanos. Cando perde 50 millóns de euros en materia de vivenda de fondos europeos, está perdendo diñeiro dos ciudadanos. Cando o 50% do diñeiro que lle destina o Estado de fondos europeos para executar infraestructuras os devolve, está devolvendo diñeiro dos ciudadanos. Sempre é así. E cando o Partido Popular vota en contra dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e da regla de gasto, tamén está sustraendo fondos dos veciños. Estálle roubando fondos aos veciños, porque o diñeiro é dos veciños. E cando vota en contra da subida das pensións, lle está quitando tamén diñeiro aos veciños. O diñeiro non é noso, é dos veciños. É unha obviedade. E logo fala vostede do protagonismo do 23. Mais do 60% dese ano xestionouno vostede. E o protagonista dese ano non é o Partido Socialista nin o BNG. O protagonista son os soldos, os 2 créditos que pideu e os asesores que contratou. Esos son os protagonistas dese ano. Que se subiron os soldos cando decían exactamente o contrario. Iban a vir aquí a forrar. Si realmente cumpliran o seu programa, non lle debería preocupar non utilizar o remanente en inversión. Debería estar satisfeito de poder destinar o remanente a reducir débeda, que é o que prometeu. Porque non vai a cumplir o que prometeu. Dase conta o absurdo do seu discurso, o incoherente do seu discurso, que di unha cousa e fai exactamente a contraria, e trae unha moción para desdecir unha norma e para contrariar unha norma que fixo o seu partido. Se dá conta do absurdo do que está propoñendo vostede? Vale? E debería preocuparlle que non poida gastar no que quere, porque o pode gastar, porque aquelas inversións financieramente sostibles o pode facer. O que non pode gastar no que vostede quere, eso lle limita, non pode facer festas, eso lle fastidia. Pero a realidade é que o que realmente lle afecta aos intereses dos veciños de Pollo, que é poder dispoñer de fondos para gestionar os intereses dos veciños e facer infraestructuras que necesita os veciños, eso dalle igual. Aí non protesta. Cando o Concello ten que perder case 1 millón de euros porque non se aproba a regra de gasto, dalle igual. Cando o seu partido vota en contra das subidas das pensións que afecta aos veciños de Pollo, eso dalle igual. Cando afecta ao salario mínimo, cando afecta as aportacións que teñen que facer os autónomos, eso lle dá igual. Cando hai bonificacións por obras que se fan que supoñan un aforro enerxético, eso lle dá igual. Por qué? Por que lle dá igual? Porque cando está o seu partido detrás, lle dá igual. Pero cando non está o seu partido, non lle dá igual. El chega a ter a desfachatez de decir o contrario cando gobernan vostedes que cando gobernan outros. Eso é incoherencia, señor Molde. Eso é unha vergoña. É unha vergoña que diga unha cousa cando gobernan os seus e a contraria cando gobernan outros. Eso é incoherencia. Gracias. Moi ben. Bueno, eu me imagino que polo tono de voz que utilizou xa se dou conta que metou a pata ben, dicir, ahora se dou conta que errou, se dou conta que non nos permiten gastar o superávit en ningún tipo de gasto sostenible, nin saneamiento, nin nada. Tuvo que ir ao Cunqueiro, dou a volta do Cunqueiro, pasou polo hospital aquí, dicir, dou un recorrido para decir, para non reconocer, mira, penso que sei de todo e ao final non sei de nada. Voulle ler a consulta que fixo este Concello, vale? Ya vou a ler. Consulta do 15 e do 25 de outubro. Ya leo textual. E lle vou a dar a contestación que dou ao Ministerio.
El artículo 32 de la Ley Orgánica 2/2012 del 27 de abril de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera es de aplicación obligatoria para todas aquellas entidades locales que presenten superávit presupuestario con motivo de la liquidación del presupuesto del ejercicio 2024, debiendo destinarse en este 2025 a reducir endeudamiento. Vale? É dicir, nos facemos os deberes. Vostede ven aquí, leu documentos de antes, volvo a decir, do 15, do 25, do 2024, para saber o que podemos facer co superávit. Para o que podemos facer co superávit. Cantos meses pasaron? Se non me interrumpe, eu intento explicar, por favor. Logo, a información que temos, e lle volvo a repetir, estamos falando da liquidación do presuposto 2024. A liquidación que se fai no 25. E a día de hoxe, coa consulta ao Ministerio e collendo a lei, nos di claramente que só se pode gastar en reducir a débeda dos concellos. Yo repito, coa lei na man, a día de hoxe, está clarísimo, e lle pode usted preguntar á interventora, tanto no Concello, na Diputación, ou donde vostede queira. Home, non gaste 7.500 en pedirlle un informe a un colexio de abogados en Cataluña. Non gaste eso. Pregúntelle aos interventores daqui que teñen suficiente capacidade. Pero mire, lle vou dicir máis. Falaba vostede que xestionamos o 60% do presuposto de 23. Vostede non ten vergonza. Nos chegamos no 23 aquí e non había nin cartos para pagar as festas de San Xoán. Logo, chegamos o 23 sin presuposto, con facturas sin pagar e tuvemos que traballar desde xuño ata diciembre sin presuposto. Pediron dous préstamos, sí señor, un para pagar facturas de vostede e outro para pagar facturas e comprar a antiga gardería de Campelo. Logo, eu sei que lle molesta, pero é a realidade. É a realidade. E veu aquí hoxe a darnos unha lección e, unha vez máis, vostede que pensa que está por encima do ben e do mal, meteu a pata, como fai habitualmente. Logo, xa lle dixemos outro día, non entendemos que vostedes van a colaborar, non contamos con esos, pero polo menos non estorben. Coa súa colaboración non contamos, pero polo menos non estorben. A portavoz do BNG, os seus socios en Madrid, para poder mellorar a financiación, que é algo que quere facer a Xunta de Galicia, depende dos cartos que reciba, como di vostede, Estado, Xunta, Concello. Que sucede? Casualidades da vida, donde gobernan gobernos serios, que coinciden co Partido Popular, no Concello temos un presuposto aprobado, na Xunta de Galicia temos un presuposto aprobado, pero donde gobernan os seus socios non temos presuposto. Logo, como non temos presuposto, non sabemos o que vamos a decir. Digo que su presidente del Estado español, con sus socios, no es capaz de aprobar un presupuesto en el Estado español. Es lo que digo. Vale, fácil de entender. Muy bien. Pois a partir de aí, e despois de vostede hoxe volver por enésima vez a meter a pata, lle recomendo que lle consulte á interventora municipal, ao interventor da Diputación, e como di a portavoz do BNG, lle van a ilustrar e lle van a decir o que dixemos nós, que a día de hoxe só podemos gastar o superávit, só podemos gastar en pagar débeda. Vale? Moi ben, pois, perfecto. Queda recollido unha acta que di o concelleiro do Partido Socialista que é mentira. Moi ben. Pois nada máis. Votamos. Perfecto. No, que non estorben. Que non estorben. Ben, votos en contra da moción? Votos a favor? Abstención? Moi ben. Hai outra moción, de urxencia do Partido Socialista. Bueno, motivar un poquinho aí o tema da urxencia para votar. Si, na propia moción está explicada a motivación. Aprobouse o mércores 22 de xaneiro, votábase no Congreso dos Diputados unha serie de medidas, un conxunto de medidas sociais propostos polo Goberno de España que decaíron polo voto en contra precisamente do Partido Popular, de Vox e de Junts. E o que estamos precisamente é que o Partido Popular, que é un
según o noso alcalde, un partido serio e que aproba presupostos ali onde goberna, excepto donde non ten maioría absoluta, onde non os aproba, eso non o di, e pois que vota en contra dos intereses dos veciños de Pollo, dos veciños de Galicia e dos veciños de España. É para urxencia. Para urxencia. A urxencia é que é un tema importante na medida... Votamos a urxencia e depois iniciamos o debate. Perfecto. Votos a favor da urxencia? Sí, todos a favor. Iniciamos ahora o debate. Perfecto. Entón, o debate é o seguinte. Vivimos nun contexto donde temos unha economía bollante no Estado, 22 millóns de persoas traballando, crecemento económico histórico, reducción de débeda continua e, ao mesmo tempo, en paralelo, maior escudo social da historia. Os mellores soldos, as maiores pensións da nosa historia. En este contexto, donde o partido que goberna no Estado, o Partido Socialista en coalición, pretende precisamente aumentar este escudo, pretende mellorar as pensións, revalorizar as pensións, incrementar o ingreso mínimo vital, fomentar as bonificacións para o transporte, propiciar axudas para a Dana, axudas precisamente tamén para os afectados do volcán de Palma, a prohibición e a bonificación dos suministros básicos para familias desfavorecidas de agua, luz e gas en aqueles consumidores vulnerables, medidas tributarias como bonificación no IRPF para os contribuyentes que fagan reformas de eficiencia enerxética, axudas a industrias electrointensivas e a prórroga do Plan MOVES que permite a compra bonificada de vehículos eléctricos, pilas de combustible, puntos de recarga, unha serie de programas de eficiencia enerxética, establecía tamén un imposto á banca, subvencións a empresas e autónomos e entregas a cuenta precisamente das comunidades autónomas que están reclamando esas entregas a cuenta. E precisamente o voto deste partido tan responsable e tan serio como o Partido Popular sustrae a veciñanza, sustrae a todos os veciños de Pollo destas posibilidades de bonificar as pensións nun 2,8% no incremento das pensións conforme ao IPC. Recordemos que co Partido Popular, que evidentemente non é o seu público, os xubilados nin os pensionistas, pois lle incrementaba o 0,25%. As non contributivas un 9%, o ingreso mínimo vital o incremento dun 9%, bueno, unha serie de iniciativas que pretenden repercutir na sociedade, repercutir nos veciños, pois ese incremento, esa mellora económica que está a sufrir o país. E vemos como o Partido Popular, que prefiere, para ele máis importante que o ter beneficio, beneficiar aos veciños e beneficiar a ciudadanía, para eles é moito máis importante castigar o Partido Socialista, ou eso pensan eles, non asumir precisamente a legitimidade dun goberno democrático e prefiere poñer por riba os intereses de desgastar un goberno cos intereses da propia cidadanía. En ese sentido, queremos facer un reproche ao Partido Popular precisamente que é incapaz de apoiar este escudo social, que é incapaz de apoiar iniciativas que tamén van vinculadas á propia xeración de emprego, á propia xeración de empresas, de xeración dunha economía vinculada ao aforro enerxético e vinculada á nova tecnoloxía, e o Partido Popular é incapaz, polo ben do país, polo ben dos veciños de España, de Galicia e de Pollo, de apoiar este tipo de medidas, priorizando precisamente o interés partidista de desgastar a un goberno, ou eso é o que eles pensan. Entón, instamos ao Partido Popular a que apoie e aprobe precisamente este decreto que vai a favorecer a tantos millóns de persoas. Por certo, recentemente comunicaron hoxe mesmo o Partido Socialista, o presidente do Goberno, chegou un acordo para aprobar
este decreto que quedou pendiente o mércores pasado para mañán mesmo aprobalo. É unha oportunidade para o Partido Popular demostrar que lle importan as pensións e que lle importan o interés da cidadanía. Tamén é importante recordar que tanto no 2020, no 2021, no 2023, no 2024 e agora no 2025 votou en contra das subidas das pensións. Por lo tanto, ese discurso que dicen de que como vai nun paquete único, como vai nun decreto único, o votan en contra, é un discurso falaz, porque, bueno, estas medidas xa veñen votando en contra en todas as oportunidades que tiveron de votarlas a favor, pois evidentemente as votaron en contra. Gracias. Muy bien. Bloque Necesario. Sí. Nos vamos a votar a favor da moción presentada polo Partido Socialista. Entendemos que, bueno, que o voto en contra do Partido Popular a estas medidas que se presentaban a través de decreto teñen consecuencias moi graves pois para toda a cidadanía, para todos os galegos e galegas e tamén para todos os veciños do noso concello. Parecíanos grave. Certo é que nós, dende o BNG, o temos dito moitas veces que os decretos ómnibus donde intentas incluir moitas materias, ás veces non é fácil determinar o voto final, porque se inclúen moitas materias dentro dese decreto. Pero iso non pode ser unha excusa, que neste caso no que se escuda o Partido Popular, para votar en contra de medidas sociais necesarias e que se miran paralizadas precisamente con ese voto en contra. Nos entendíamos, hoxe xa saliron en prensa dicindo que se iba a presentar un novo decreto que recollía concretamente as medidas sociais, porque, unha das medidas que ademais afecta e que todos e todas vimos disfrutándose son as medidas do bono transporte, que o bono transporte permite que recurrir a todo o que é o transporte de cercanías, o tren, a través de eses bonos e desas bonificacións que permitía poder viaxar sen ter que asumir eses custos. A verdad que era unha preocupación que non se levara a cabo, que estiveran paralizadas estas medidas polo voto en contra do Partido Popular. A verdad que foi unha alegría escoitar que vaise volver outra vez a redactar un novo texto onde se van a recoller as medidas sociais e dentro das medidas tamén se vai a incluir a medida do bono transporte, subida de pensións e non recoller as medidas económicas que causaban máis controversia. En todo caso, nos un pouco que íbamos a aportar ao debate era a importancia de tomar medidas urxente ao respecto, a aprobación urxente dun Real Decreto individualizado que garantise todos, no caso do transporte público, descontos e bonificacións tan importantes e que ademais iban a afectar a tanta xente e obviamente todas as medidas sociais que se recollían e que xa nomeou pormenorizadamente Gregorio. Nos non acabamos de entender por que se malusan as institucións e por que votar en contra polo simple feito de que as medidas as este presentando un partido que non é o Partido Popular. Deberíamos de pensar máis no que afecta a xente e non pensar tanto no que afecta os intereses de cada partido. Seguramente que mellor nos iría a todos. Rematou? Sí. Nada, decir, a veces é un pouco sorprendente justificar o justificable, é dicir, que un goberno non sexa capaz de sacar adiante, en este caso, cuestións, aportacións, resulta que é culpa da oposición, decir, oiga, será culpa do goberno, é dicir, que non tenga capacidade suficiente para poder aprobar, en este caso, o que quere aprobar. É como se nós chegamos aquí e non somos capaces de aprobar un presuposto e decimos que non aprobamos o presuposto por culpa da oposición. Decir, non estándonos no goberno, non aprobaremos o presuposto por culpa nosa de non ter os votos suficientes ou de non ter a capacidade suficiente. Dito isto, está moi ben todo o que mencionan,
pero supoño que tamén vostedes estarán en contra de que se subira o IBI á luz, de que se subira o IBI aos alimentos, ou que tuvera maior protección aos ocupas. Porque eso non mencionaron. E iso iba no todo ou nada que pretendía aprobar Pedro Sánchez. E ao final, hoxe, Pedro Sánchez túvolle que dar a razón ao que propoñía o Partido Popular, que era votar por separado. Está o Partido Popular a favor de subir as pensións? Sí. Está a favor de subirlle o IBI dos alimentos? No. Está a favor de subirlle o IBI da luz? No. Está a favor de darlle maior protección aos ocupas? No. Pero claro, nós o que non vamos a permitir os chantaxes habituales de Pedro Sánchez. Non ten capacidade para conseguir os votos dos seus socios e eu levo isto, resulta que el crea un problema que el mesmo pode solucionar. Porque quedou demostrado. Cando soluciona? Cando se dixeron, non, usted va a tener unha moción de confianza. E cando ve a posibilidade de que pode perder, en ese caso, o sillón de presidente do goberno, e cando se senta, cando escoita, e cando empeza a decir, pois efectivamente, vamos a votar por separado. E volvo a decir, si queren, voten por separado. Díganlle aos seus socios en Madrid que voten por separado. E aí queda demostrado, o Partido Popular está a favor de subir as pensións? Sí. Pero, sin embargo, non estamos a favor de que se sube o IVA dos alimentos, o IVA da luz, e tampouco de darlle maior protección aos ocupas. Logo, díganos vostedes, ao mellor vostedes están a favor de subirlle a luz aos veciños, porque se llevamos a subir 30 euros na pensión, pero, sin embargo, lle subimos 200 en impostos, mal negocio, Claro, decir, é que aquí o que temos é que non utilizamos o argumentario que ven desde Madrid. É dicir, nos aquí vimos sin argumentario. Somos claros. Pero vostedes o que teñen que... E hoxe quedou demostrado. Saliu o presidente do goberno na hora que tiña que sair, xa pensado desde o primer momento e dixo, ese problema que eu mesmo creei, ora, como eu o podo solucionar, o vou a solucionar. Claro, pero xa desde o principio. Logo, o que teñen que facer vostedes é non intentar convencer ao Partido Popular, convenzan aos seus socios, que son os que non lle votaron. Logo, se non son capaces de aprobar algo, é culpa do goberno, non é culpa da oposición. Volvo a decir, é como se nós, en decembro, cando tusemos os presupostos, non somos capaces de aprobalos, e digo, nos aprobamos por culpa da oposición. Nos aprobaríamos por culpa nosa. Pero isto é tremendo, é dicir, agora non se aproban as cousas por culpa da oposición. Non se aproban porque vostedes son un goberno débil e saben aí que están aí dependendo de moitos partidos e teñen que bailarlle a auga a moitos partidos. E iso foi o que sucedeu hoxe. O que máis? Creo que polo que se di, incluso sucede ao final o que pedía o Partido Popular, que hai que votar por separado, e ademais creo que lle obligan a Pedro Sánchez a presentar unha moción de confianza. Me parece. Non vimos a mesma tele. Pois, igual. Non entendeu nada que dixo o presidente. Perfecto. Nada, non dixo nada troceado. Perfecto. Absolutamente falso. Moi ben, pois bueno, queda aí acollido. Sí, ten a palabra o Partido Socialista. Ben, o que dixo como argumento, que o levan repetindo moito tempo, pero non por repetilo é mentira, dígame en que parte do decreto ven eso da subida do IBI, como di vostede, do IBI, diga, do IVA. É falso, ou diga algo que veña aquí que defenda a ocupación. É falso. É dicir, o que se establece é que hai rentas que teñen problemas para pagar os suministros e esos suministros os bonifica o Estado. A luz, a agua, para que a xente non se quede sin luz e sin agua, con baixos recursos. Pero hai axudas para... Bueno, en fin. Sabe canto implica de outra cuestión que viña neste decreto, que as entregas a cuenta das comunidades autónomas, 702.800 millóns de euros. Isto é o que a consecuencia de que non veña para Galicia ese diñeiro. E o que di é mentira. Dígame en que parte do Real Decreto ven o que acaba de decir vostede como argumento para non votar. Dígame. E logo, o argumento ese de que se vai por separado o votan é mentira, é falaz, porque as pensións nunca as votaron. Precisamente cando se baixou o IVA, que ele chama IBI, cando se baixou, votaron en contra. Cando se bonificou o transporte, precisamente, o tren e as axudas comunidades autónomas para que bonifiquen o transporte nas propias cidades, eso tamén votaron en contra. E agora resulta que se lle dan por separado vota a favor, pero se nunca votaron
Vale, polo tanto, non mintan. Non é certo que se defenda a ocupación e se o atopan, díganme en que páxina ven, teño aquí o decreto, díganme onde ven, non é certo que se suba o IVA de absolutamente nada, esos argumentos son mentira. Vale? A realidade é que vostedes nunca quixeron subir as pensións, porque non é o seu público, porque vostedes se dirixen a outro público, porque vostedes non están a favor precisamente de que se suba o salario mínimo, porque precisamente estaban en contra de que se subiera o salario mínimo, porque están en contra das bonificacións, e os que subiron ese IVA precisamente foron vostedes. Vostedes subiron ese IVA, e cando baixou o goberno actual, vostedes votaron en contra. E agora que se fixo para evitar a inflación durante o período da guerra de Ucrania, agora se veñen aquí como que son os defensores da baixada do IVA, e que hai que ter un cuajo é sorprendente. Atoparon en que parte do decreto ven eso que dibuixou vostede? Atopou non? Terminou? Non terminei, ainda teño tempo. Entón, polo tanto, é absolutamente falaz o que están dicindo. É mentira o que están dicindo. E outra cousa que non é menor. Non é certo que o presidente anunciara que se iba a segregar. Non é certo. As medidas son as mesmas. O que se inclúe é a creación dun sistema público de avais e garantías para propietarios, tamén para inquilinos, afectados por a ocupación ilegal da vivenda, que só había anunciado o presidente hai varias semanas. Se inclúe esa medida. Vale, polo tanto, eso que di vostede non é certo. É mentira. E vostedes votaron en contra das pensións porque non creen nas pensións. Non creen. Tampouco creen na bonificación do transporte. Non creen na baixada do IVA. Non creen, precisamente, neste escudo social, porque vostedes fixeron exactamente todo o contrario. Moi ben. Votamos. Sí, no, tuve dúas intervencións, Marga dúas, é dicir... Sí. Se queres, ainda podrías ter unha de 2 minutos, se queres. Algo para subrar. Sí, No. O título é cheo. No, dúas. No. Dúas, eu dúas. Sí, sí. No, tío. No, dúas. Eu falei 2 veces. No. Eu sí. Bueno, pois xa está, votamos. Eu falei 2 veces. Menos mal que está grabado. Vale, sí. Pode ser no orden a mellor. Moi ben. Nada, votos en contra. Votos a favor. Moi ben. Vale. Moi ben. Que la última proposta. Sí. Xa tenéis. Sí, hai un último punto que ven por urxencia, que pasou esa mañán pola Comisión de Urbanismo, que eran as alegacións a modificación do PSOM. Votos a favor de incluílo? Vale. Un pouco por dicir algo da urxencia. Sí. Vale, contade algo da urxencia. Porque... Vale, vamos a ver, a urxencia é que para poder avanzar no expediente o antes posible e poder, pois, en este caso, beneficiar os veciños e demais, se trae isto para non ter que esperar e o que se fai é, pois, se traen as alegacións, despois se vai a facer un refundido do texto e se traerá para aprobación a pleno. Vale. Votamos entón a urxencia e unanimidade, vale? Sí. Vale. A parte resolutiva, se queres, ou lo leo eu, é igual. A parte resolutiva é, nada, a incorporación das consideracións que se realizan polas técnicas no informe conxunto data 23 de xaneiro de 2005, así como as correccións propostas pola Comisión de Urbanismo que se acompaña como documentación anexa. Moi ben. Ven a ver aquí, nós non temos ningún problema, acordamos hoxe na Xunta, na Comisión de Urbanismo, establecer unha serie de parámetros que propuxemos e que foron aceptados. Evidentemente non temos a acta porque se celebrou hoxe,
pero, bueno, vamos a confiar Xa no acordado. Sí, no acordo o que se pone a propósito para eso é que así como as correccións propostas pola propia Comisión de Urbanismo que se acompañan como... Pero non veñan recollidas, non? Pero, bueno, entendo que o que se falou é o que vai a recollerse e, polo tanto, estamos a favor. Son aspectos que consideramos importantes, así como recoller o que plantexaban as técnicas no informe, que queremos que son melloras necesarias e que contribuyen a clarificar o documento. Polo tanto, se é así o que acordamos na Xunta, na Comisión de Urbanismo, estamos a favor e vamos a votar a favor. A votar a favor en base ao que acordamos hoxe na Comisión de Urbanismo. Atención no seu día de dar a posibilidade das delegacións a chover un pouco eso, decir, que todo o mundo pudiera facer as súas aportacións, e hoxe creo que unha das que veu da Comisión de Urbanismo era na propia distancia, que acordaste unha serie de metros, que se acorda aí tamén, e en principio, pois nada, o que acordaste na propia Comisión. E a altura de edificación auxiliar. Definitivo coa desinclusión, sí. Ahora lle daríamos traslado a todas as persoas, institucións que fixeron as alegacións e depois faríamos o texto para entregar. Votos a favor? Ben, seguinte punto, rogos e preguntas. Damos a parte de control, damos conta do estado de execución dos acordos procedentes e tamén dos decretos da alcaldía. Sí. Eu teño unha pregunta, dirixo ao Pleno, contésteme quen considere que me ten que contestar. Presentamos un escrito, concretamente facendo mención ao que o día 23 de xaneiro do presente os medios de comunicación locais recollían unha denuncia pública que facía a Policía Local a respecto dos recoñecementos médicos obrigatorios. Dende o Goberno local respondíase a esas acusacións vertidas facendo alusión ao contido de un informe do Servizo de Personal. Presentamos un escrito solicitando que se nos dese copia dese informe do Servizo de Personal. Non se nos dou copia a día de hoxe, non sei se teñen... Sí, se contestou, sí. Sí. Deronlle acceso hoxe e non entrou, polo que me comentaron a mañán, non había entrado aínda. Ten acceso para poder entrar no informe. Hoxe? Sí. Hoxe pola mañán consultei e ainda non o tiña. Sí, dicir... Pero con comunicación electrónica. Sí, porque incluso algún dos técnicos nos comentaron que hoxe cando marchamos que non nos había entrado no expediente, pero ten de acceso para poder entrar en el. Vale, a falta de saber o que di ese informe, que ainda non puden ler o que contiña, había unha cuestión que era onde eu quero dirixir a miña pregunta. Unha das cousas, aparte de aludir o informe, vostedes aludían que non poideron localizar aos axentes da Policía Local. E, entón, a miña pregunta e un pouco tamén a preocupación é que se vostedes cando aluden que non poden localizar os axentes é porque eses axentes estaban ausentes do seu posto de traballo. Ben, como vostede ben sabe, se facía habitualmente, xa cando vostede está no goberno, o Servicio de Persoal é o que comunica todos os recoñecementos médicos. É importante que a todo agora, decir, que os cuadrantes da Policía Local se entreguen nese servicio para poder cuadrar coa empresa que fai os recoñecementos e poder establecer. Como lle vai a ir no informe, unha das grandes problemas que existían que nin tan siquiera se lle había facilitado o cuadrante de traballo. E iso é o que dificulta que por parte do Servicio de Persoal poder organizar e de alguna maneira poder dar a organizar o que son para facer os recoñecementos médicos. É dicir, no informe yo ven claramente. O que máis, llevo a aportar outro dato, é dicir, tiñamos varias tarxetas para fichar
que nin tan siquiera foron recollidas e que o propio concelleiro de persoal tuvo que facer entrega ao propio inspector xefe accidental da policía. Logo, nese informe que fai non o goberno, sino que fai, en este caso, a técnica de persoal, xa pode ver claramente e lle explican claramente. Descoñecendo o que di o informe da técnica de personal, seguramente que, bueno, o secretario non se vai a pronunciar porque non é un asunto da orden do día do pleno, pero seguramente, e, bueno, moitos sabremos, que os cuadrantes non exime da responsabilidade e obrigatoriedade de comunicar o dereito ao recoñecemento médico. Non pode estar dependendo de que se entregue ou non un cuadrante. O dereito e a obrigatoriedade do recoñecemento médico non se exime por iso. Entón, descoñezo o que pon no informe, pero seguramente que, bueno, en todo caso, se necesario pediremos tamén informe á Secretaría do Concello, porque é un dereito e, ademais, é unha obriga de prevención, e hai que comunicar a todos os traballadores. Por iso, a miña pregunta de se o motivo da non comunicación era que esas persoas ausentáronse do seu posto de traballo e iso era o motivo de non poder comunicarse con eles. Un cuadrante non exime da obrigatoriedade de comunicar un recoñecemento médico que, ademais, un traballador ten que decir se acepta o recoñecemento médico ou se o rexeita. Co cal, veremos o que pon no informe e non descartamos pedir máis informes a este respecto porque consideramos que non exime de responsabilidade o goberno de que eses traballadores a día de hoxe non foran informados sobre o recoñecemento médico. Ben, o que non me queda claro, e se me permite, podía preguntar, se pon en dúbida o informe emitido polo Servicio de Persoal. No, eu poño en dúbida a súa xestión e a súa contestación, porque o que me está dicindo é que vostede exime un cuadrante a un recoñecemento obligatorio, e iso non é poñer en dúbida. Iso é, quero decir, e seguramente que moitos dos que estamos aquí sabémolo, que un cuadrante non exime da responsabilidade, obrigatoriedade dunha comunicación dun recoñecemento médico. E o secretario que está aí sentado sábeo moi ben. Entón, rise normal, entón, vostede agora pode darlle a volta e pode enredar, pero o que estou dicindo é o ABC de todos os días, de todas as administracións públicas, das empresas, con respecto á prevención de riscos dos traballadores. E digo que moitos dos que estamos aquí, senón todos, sabemos que o que estou dicindo é así. Vostede poderame decir que non o comunicaron, que foi un error, digo que queira. Pero eu o que estou dicindo é que un cuadrante non exime da responsabilidade de comunicar o recoñecemento médico. Logo o traballador decide si sí ou se non, e teno que decidir por escrito. Ata agora, ese problema non existía. Entón, descoñecemos porque agora existe. Cando lea o informe da técnica de, non sei, que me dixo a técnica de persoal, pois cando lea o informe da técnica de personal, poderei ver se xa xusto o que estou dicindo, pero polo de pronto o do cuadrante non me convence. Ben, casi vostede mesma se contesta, decir, eu vou dicir dúas cousas. Primeiro, non me conteste. Non, coa súa afirmación, digo. Non, non afirmo. Non, vostede decía que ata agora non sucedía. Eu estou dicindo que non sucedía. Vale, decir, ata agora non sucedía porque polo que se di no propio informe, se lle enviaba ao Servicio de Persoal o cuadrante, a diferencia deste ano, que non se lle, en este caso, non se lle enviou por parte da Xefatura da Policía o cuadrante ao Servicio de Persoal. Esa é a gran diferencia. Antes sí que se mandaba o cuadrante, agora non. Pero, sin máis debate, as citas poñíanse directamente. Mire, voulle facer unha afirmación. Ángel, desde o goberno confiamos plenamente no Servicio de Persoal deste Concello. E no Servizo da Policía, non? Deste goberno confía plenamente no servicio de persoal deste Concello. Eu lle pregunto, e no Servizo da Policía non? Eu, en principio, confío en todos os funcionarios, mentras non me den ningún motivo para non confiar neles. Non, porque vostede, e non nos contestou aínda, cando quitaron a plaza de inspector xefe da Policía, non chegaron a convocar ni a quitar. Logo, parece que ten a desconfianza foron vostedes, non nós.
Sabe o que Máis pasa? preguntas? Sabe o que pasa? Que é simplemente porque está facendo unha alusión ao meu grupo. Eu creo que cando falamos de cuestións que ateñen aos dereitos de traballadores que están neste Concello, sean quen sea, o primeiro que temos que ter é un pouco de respeto ás afirmacións que facemos, porque estamos falando de persoas que son funcionarios públicos que terán todo o seu dereito a si non están de acordo con algo ou se hai algo que consideren que se ten que cuestionar, saben a donde teñen que acudir. Vale? Terán que defender os seus dereitos no xulgado, pero eu, dende logo, non vou a ser quen cuestione cuestións que afectan a funcionarios públicos, porque que non ten que cuestionar serán as esferas que están por riba, que é no xulgado. Entonces, eu non vou a facer, nin vou a entrar en ese tipo de afirmacións que pareceme, cando menos, peligrosas. E creo que, como alcalde, vostede tampouco debería de aludir a ese tipo de argumentos. Creo que lle sobran argumentos, a vista está que cando quere sabe darlle a volta ás cousas e ten un arte tremendo para salir das preguntas, debería de usalo tamén e non meterse en profundidades. Dito isto, pediremos os informes que consideremos necesarios para aclarar esta cuestión. Pero, repito, ten acceso xa desde a mañán a ese expediente sin ningún tipo de problema. Grazas. Ben, outra cuestión que Van trae... dúas preguntas, Cal é a segunda? Fixo dúas preguntas nunha, é dicir... No, eu fixen que... Non pasa nada, pero, digo, é dicir, unha pregunta non se pode convertir en apartado A, B, C, D. No, a pregunta que quería facer era que fixen. O que pasa que antes preguntei se estaba o informe porque non se me enviara. Vostedes me din que me enviaron, non o lin, senón a pregunta... Siga. Ben, gracias pola súa cortesía. Ben, dito isto, hai outra cuestión que tamén queríamos, isto era unha pregunta que lle queríamos facer a vostede, alcalde, a respecto da empresa Valoriza e do contrato do lixo. Como ben sabe, presentamos un escrito onde solicitábamos, concretamente, vou a facer, se me permite, vou a ler solamente unha parte do escrito, que decía que, no prego de cláusulas administrativas particulares do plego de prescripcións técnicas do contrato do lixo, concretamente asinado, 20 de maio de 2015, iniciábase, era efectivo o 1 de xullo de 2015, e no mesmo acordábanse unha serie de cláusulas que, como ben decíamos no presente escrito, a cláusula número 15, que o que decía era que había que reformular toda a flota e todo o mobiliario viñase incumplindo. O incumplimento comezou no ano 2023 en xuño, que era cando caducaba esta cláusula. Presentamos un escrito pedindo informes do enxeñeiro municipal, pedimos tamén que se teña, informe da intervención municipal e do servizo de contratación para que informaran sobre este punto. Entendemos que o incumplimento xa vai a facer 2 anos que a empresa está incumplindo co Concello. Vostede, a última vez que preguntei aquí no Pleno, explicoume que estaba en negociacións e a miña pregunta hoxe vai a ser moi concisa. Quería saber si van a ter ou van a impoñerlle algún tipo de sanción a Valoriza por este incumplimento que leva e que vai a facer aproximadamente 2 anos e que supón que non se este reformulando todo o mobiliario do Concello. Se os servicios técnicos deste Concello consideran que debe ser, pois sin ninguna dúbida. Ben, aproveitar tamén, isto xa non é ningunha pregunta, a miña intervención, porque, non vamos a abrir aquí un debate, e mostrar, o noso apoio con toda a plantilla de traballadores da empresa Valoriza, que, según as manifestacións que saliron na prensa e por información que nos fan chegar, están sufrindo represalias por parte da empresa e queremos manifestar dende aquí todo o noso apoio á plantilla de traballadores
e unha vez máis solicitarlle que non espere solamente a que o digan os técnicos, pídalle a vostede os informes técnicos necesarios para poder levar a cabo as sancións coa empresa Valoriza. Ben, eu simplemente neso, sin entrar en máis debate, a día de hoxe neste Concello, ni o Comité de Empresa, ni ningún tipo de sindicato, representantes dos traballadores se dirixiu para ningún tipo de afirmación das que fai vostede, decir, nos a día de hoxe non tuvemos ningún traslado do Comité de Empresa, ni moito menos. Sí. Son 2 preguntas e un ruego. 3. 3 preguntas e un ruego. Non? Sí? Cantas nos temos? Ninguna, pero bueno. Raquel, Como que ningún? non pasa nada. É dicir, é que Isto cada día. non cada día, é dicir, Sí, Raquel, sí, hai un sí. reglamento, é dicir, son Bueno, fixo. vale, fixo No. dúas preguntas e o na conversación, último que era? pero non. Que era o último? Pero non pasa Unha nada. pregunta Da non, igual que dende logo. Pero é que son 4, a ver, para que quede claro, son 4 incluindo ruegos e preguntas. Xa. Pues ya está. Pero vostede na conversación aproveita para No, rascar nada, aí decir, oye, decir, lo que estamos- considera, está estamos moi en ben pleno, eso. decir, a ver, Sí. Vale. O que podo facer unha pregunta? Sí, home, sí, ou non? claro. Vale. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas. A miña pregunta vai dirixida ao concelleiro de Obras. Queríamos saber, bueno, tanto o noso grupo municipal como todos os veciños e as veciñas de Pollo, se saben se teñen unha data do remate das obras da PO 308 que van dende Fontela hasta Combarro, que xa estamos de aniversario, 2 anos levan esas obras neste mes, e que, bueno, que estamos pois intrigados e queremos saber se xa teñen unha data de finalización. As obras non están finalizadas por Eso é obvio. permisos sectoriales que tiñan que estar aprobados hai tempo, non foron aprobados, están neste momento aprobados, están cos traballos que eses permisos sectoriales eran preceptivos, que son a baixada de líneas eléctricas, entonces estás en ese tal. Entendo, polo que teño entendido, que nun par de meses debía estar listo como a máis tardar. Esta aí é a información que teño. Pasando Entroido xa. Perdón? Pasando Entroido, entonces. Un par de Pois, meses, pasando Entroido Un par de xa. meses. Arriba ou abaixo, estimadamente, non é unha data tal, pero eso é a definición do máis ou menos como está o tema. Esperemos que non se xunten coas que inician na barca e que cheguemos ao verano con unha carretera totalmente anulada. Moitas gracias. Simplemente por puntualizar, aí o gran problema que hai na glorieta que hai que facer na cela e obligaron a baixar as líneas cando non era a proposta inicial e o informe de costas chegou cando chegou. Ahora que chegou o informe de costas, estuvo a actuación, o traballou o Benres o que é a subcontrata da comercializadora. Me imagino que estes días co temporal non estuveron traballando polo peligro, se creo que xa estaban de novo, e unha vez que retiren os postes é cando se vai poder facer a glorieta e despois facer a pavimentación. Pero o gran atraso que hubo aí nesa parte foi, con ese informe, esa obligatoriedade de patrimonio, de baixar líneas e demais, o informe que tiña que tramitar costas, que creo que chegou fai unhas semanas ou así. Que nós tamén estamos de acordo que se rematen o antes posible. Non é unha pregunta, simplemente aproveito o pleno. Non é unha pregunta, no pleno anterior solicitamos un informe da DGT polo motivo polo cal non se deixou transitar a cabalgata pola PO 308 e non se nos remetiu a resposta. Preguntamos se vos den a tal. Pero bueno, se ves o que lle pasaron aos teus compañeros en Barros, me imagino que sabes a resposta. Creo que paralizaron a cabalgata por decir no medio da carretera, pero non hai problema, falamos... Eu só estou preguntando por un informe que solicitei, que non se despois dun mes... Sí, sin problema. Sí. E, por favor. Aparte un informe de DST, que non informe noso, non hai problema. Se lle di aos servicios que vos den acceso e punto. Vale. Máis preguntas? Sí. Sí.
A ver, notamos un problema evidente de falta de transparencia. Vemos hoxe como traballadores municipais non poden falar e o problema se agrava, non? Estas estrategias, Marga falaba de que hoxe se lle dou acceso a un expediente. Seguramente, se lees o acceso, verás que o podes abrir mañán, non hoxe. Entón, se o intentas abrir, non podes abrirlo. É unha estrategia increíble porque a lei di que o tendes que aportar. Solo un minuto, non quero interrumpir. Eu solo pido respeto aos funcionarios e os técnicos da casa. Solo pido respeto. É un feito. É unha realidade. Como ben sabedes, A propia resolución di expresamente cando se dá ou Lello. se vos remite un informe, sabedes que non interven en ningún momento ningún concelleiro, ni moito menos, e menos o alcalde. Teño serias Logo eu dúbidas. pido respeto polo traballo dos técnicos e funcionarios deste Si non é concello. unha falta de respeto, é un feito. Perfecto, eu solo pido respeto. E ben incluído na resolución expresamente. Podes ler. Estou no meu pregunta, non? Sí, sí, claro. Ben, é dicir, non é unha falta de respeto, é unha evidencia. É dicir, se me manda, eu non sei se o responsable é vostede ou quen é. Ou quen asina. A realidade é que o asina vostede e a realidade é que eu me costa creer que un técnico faga isto. Me costa creerlo. Resuelvo. Acceder a solicitado pola concelleira do Grupo Municipal Socialista dando acceso ao expediente tal, relativo á programación de Nadal do 24-25 para un plazo de 10 días hábiles a contar desde o día seguinte aquel no que teña lugar a notificación da resolución. E nos lo comunican hoxe. É dicir, ten a obligación legal de comunicalo antes do pleno e se nos dá a resolución antes, pero pódelo ver despois. Eso é unha estrategia que eu dudo que ningún funcionario faga, porque sería gravísimo. Entón eu, coñecendo o percal e sabendo como o alcalde funciona no Concello, pois nos costa creer que sea un funcionario. En calquer caso, está firmado por vostede. Eso é dunha gravedade absoluta, porque está incumplindo sistemáticamente a norma. Pero do que se deduce destos expedientes é o seguinte, que o que quero decir. No último pleno celebrado o 30 de decembro, tanto Natalia Sabarís como Cándido Muiños, delegados de Cultura e de Deportes, nos dixeron que existían os permisos pertinentes de a San Silvestre e da cabalgata. E constatamos que non hai permisos nin da cabalgata, nin hai permisos da San Silvestre, cosa que nos parece gravísimo, gravísimo. Porque a vez preguntamos en pleno e se nos di que sí, que existen os permisos. E constatamos que os permisos non existen, poñendo en risco aos usuarios, as persoas que acceden a ese evento. É un tema gravísimo. E o ano pasado pasou o mesmo. E xa o deixamos pasar. Pero é un tema gravísimo. E logo, o que é ainda máis grave é que mintan no pleno. Que no pleno digan, afirmen cousas que non son certas. Estamos acostumbrados a que se faga, pero con cuestións tan evidentes nos parece bastante grave. Entón, algo terán que decir, algo deberían decir, porque isto é inaudito. E vostede fala de Barro, dos compañeros de non sei quen, vostede está facendo eventos con miles de personas, bueno, ou as que sexan, non exactamente, pero sin ningún tipo de autorización, coa gravedade que iso ten se se produce algún incidente, porque o seguro non actúa, porque está poñendo en perigo a seguridade dun evento, co que iso implica, porque non ter o permiso supón que non se está cumplindo a normativa que a lei establece. E os concellos teñen a obligación de cumplir a normativa. E máis, o concello lle fai cumplir a normativa a todos os veciños deste municipio. Por lo tanto, o concello é o que ten que dar exemplo. Nos parece gravísimo, tanto que non haya permisos como que se diga que hai cando non os hai. E logo o manexo que fan da información, que é gravísimo, e adoptaremos as medidas pertinentes, porque isto é de xulgado de guardia. Ben, rematou a pregunta? Sí. Ben, creo que se deu acceso ao expediente, onde están os seguros das carrozas, a homologación, os informes e demais. Pero como di vostede que iso é gravísimo, llevou a decir o que fixeron vostedes no 2017. No 2017,
Eu non fixen absolutamente nada. Hasta as 4 da tarde. Perfecto. Formaba... Para ver se entrabas para... Non grite, home, non grite, estamos aquí tranquilos, non grite. Non teñen permisos. É porque enganan, Si aos veciños si no non, pleno. si non veu o expediente, vostede ten que A entrar mí no non me expediente. contas historias que contan Vostede entra no habitualmente. expediente. É gravísimo. Mira, 2017 quitaron a PO 308 unha carroza sin homologar, sin seguro e sin autorización. Eso sí que é gravísimo. Lle repito, 2017, PO 308. Eu non levo carroza. Percorreron a PO 308 sin seguro, Non son carrozas. sin homologación, e este formaba parte do goberno. No expediente que ten vostede, porque a lei establece os requisitos según o número de asistentes, participantes e demais, pois vai a poder ver os informes tanto de Protección Civil, Non ten autorización. dos técnicos municipais e os informes pertinentes. E tamén, para non ir sempre igual, pode preguntarlle incluso aos seus compañeiros noutros concellos cal son os permisos que son necesarios para isto. Pero repito, as nosas carrozas, a diferencia de cando vostedes organizaron no 2017, teñen homologación, teñen seguro, informes tanto de Protección Civil e como de servicios, en este caso, do noso concello. Agora, pensen vostedes o que facían vostedes cando estaban no goberno, porque non son o exemplo de nada. Está afirmando que ten os permisos. Ten o expediente para entrar. Señor Moldes, está afirmando non me que ten os... chille, non me grite, Joder. home, que non pasa nada, Pero non non se lle enfade, home, decir, esté tranquilo, decir, Señor Moldes, está afirmando, permíteme, señor Moldes, está afirmando que ten os permisos. eu lle afirmo que ten todo o expediente Non ten os permisos. e se ten a Lle dúbida, parece si normal non leu ni o expediente, home, que si lle di que parece- non leu, Porque non podemos acceder. Señor cando Moldes. accedan, non lo din. No, accedemos hoxe e non temos acceso. Bueno, pues vostedes pregunten Lle parece ao técnico normal. que lle deu Non acceso. contestan nos 5 días naturais que os obriga a lei e se saltan a lei. Estamos Sí. obligados a contestar unha pregunta de pleno antes do seguinte Pois pleno. faga. Está preguntado 8 de xaneiro por rexistro unha consulta ao expediente. Son E 5 unha 8 pregunta días. ao de pleno. xaneiro, 5 días hábiles. Máis preguntas? E reiterado o día 23 de xaneiro. Aí. E hoxe non temos acceso. Pues, E perfecto. sabe perfectamente o que di o artigo 77 da lei 7 pregúntelle- 1985 de bases de réxime Pregúntelle local. a técnica que Sabe lle deu acceso, perfectamente. que hoxe a mañán vostede, polo que eu sei, nin había entrado no expediente. Entrei, Bueno, pero sí. teño acceso dende mañá. Acaballe de ler a É resolución increíble. que vostede mesmo asinou. Bueno. Ten acceso dende o día seguinte ao que se practica a notificación, que é mañá, no hoxe, que se cumpre un mes do pleno anterior, onde se preguntou tamén. Eu estou esperando por respostas dos vosos plenos. Sí, Por moitas. seguro, E van seguro. anos. Sí, no, Está revisa. afirmando que Dai. ten permiso. Dúas Eso. preguntas. Ese que é a seguinte pregunta. Perfecto. Perfecto. No, é unha pregunta. Vale. Pero é a mesma que non me contesta. Vale. Lle digo, Veña. outra pregunta. Veña. O tema, hai un tema gravísimo tamén da súa incoherencia que ten que ver co cementerio. Vostede promulgaba na oposición que nunca iba a permitir concesións. E vostede, como alcalde, está firmando concesións do Panteón Municipal. Está aplicando ese reglamento sin ser aprobado cando prometeu que non o iba a aplicar. E logo sale na prensa vostede dicindo unha cousa surrealista que ten que ver cun plan especial. Por certo, un plan especial que aprobamos inicialmente no ano 23, e que vostedes levan aquí casi 2 anos e non fixeron absolutamente nada. E o teñen como disculpa, non sei a santo de que non se inicien, pois, sacar, non sei, pois, o rexistro para que as persoas que queren solicitar panteóns novos o poidan pedir, ou sacar un novo reglamento cos seus criterios de non concesión, ou non sei como vai a facer para o novo cementerio. Entón, nos gustaría saber por que incumpleu a súa palabra de que o Panteón Municipal eran propiedades e non concesións, e outra pregunta é por que non avanza coa ampliación do cementerio e non me conte a melonga do plan especial, porque é vostede quen o ten que xestionar e xa van alá 2 anos. E teño aquí a publicación no boletín oficial da aprobación. E a aprobación unha pregunta sobre o mismo. É dicir, pero respóndame, señor alcalde. Sí, claro. Primeiro, e lle volvo a repetir se lle fixen outro pleno,
mentre este equipo de goberno e o que lle fala como alcalde, non traeremos o reglamento que vostedes pretendían aprobar, que foi incluso rexeitado polos propios afiliados do Partido Socialista. Logo, lle volvo a repetir, mentras eu ses alcalde, ese reglamento que intentaron aprobar pola porta de atrás, que gracias a que fixemos presión neste pleno se remitiu cada reglamento a cada un dos veciños, pois non se vai aprobar. Repito, mentras nós estemos aquí, non se vai aprobar ese reglamento. Como non? E segundo, Como non? Non minta. e segundo, lle volvo a repetir, non vamos a aprobar o seu reglamento. Pero está aplicado. Respecto ao plan especial, outra das que heredamos de vostedes. Informe sectorial con respecto á afección do Plan Especial de Infraestructuras de dotacións para ampliación do cemiterio municipal de San Xoán. Aquí nos emiten a conclusión e nos din, a vista de todo o que antecede, así como no artigo, emites un informe desfavorable con respecto á afección do Plan Especial de Infraestructuras e dotacións. Pois o Plan Especial que vostedes aprobaron inicialmente... Me permite? Sí, claro. Déxeme, faga. Sin ningún problema. Perdón. E o plan que vostedes aprobaron inicialmente, o que sucede é que a zona de afección está nun vial que é competencia da Xunta de Galicia. Logo, nós temos que buscar unha solución a eso. Decir, aí, para que nos entendan os veciños, hai dous viales. O que a vía de alta capacidade, que vai desde a Rotonda das Bardancas á carretera Villa García, e o vial que está dentro do que é a parcela do cemiterio, dentro dos aparcamientos. Ese vial tamén é competencia da Xunta. E nese plan de afección influye e entra dentro dese vial. Cal é a solución a que nos intentamos chegar para desbloquear isto? Pedir a competencia, que lle remitan a competencia ao Concello, dese vial interior, para así desbloquear ese plan especial, poder aprobar ese plan especial e poder facer a construción dos nichos. Vale? Lle comento. O requirimento do 5 do 10 do 23. Estamos no 25. Que fixo vostede? O sea, se remite o plan especial, se emite un requerimento de AXI 5 do 10 do 23 e non fixeron nada en este tempo. Sí, explico o que fixemos. Pode atender. O que fixemos ahora para desbloquear eso é solicitar a competencia ese vial. Senón non somos capaces de aprobar o seu plan especial. Pero o plan especial é deixar o ámbito edificatorio fora. Hai solucións. Pero tarda tanto en buscar solucións. Claro, é que vostedes o que non fixeron ben e o que non se deron conta non fixeron ben. Claro, que o vial que teñen tanto de cementerio non é un vial municipal, é un vial que é competencia da Xunta de Galicia. O fixeron os mesmos técnicos que traballan con vostedes. Ahora somos técnicos. Lle vou a dicir outra cousa, non me quedou claro se é propiedade ou concesión. É que non respondeu. Lle volvo a repetir o mesmo. Mentres nós estemos neste goberno, non vamos a aprobar o reglamento que vostedes pretendían aprobar. Lle doi eso, pero lle volvo a repetir. Non vamos a aprobar ni ningún veciño, como iban a facer vostedes mediante un reglamento, é transformar o que é o cemiterio municipal. E eu, mentres este aquí de alcalde e mentres este equipo de goberno, non vamos a levar o reglamento que vostedes pretendían aprobar. Me deixa lerlo? Lea o que queira. Mira, isto é un propietario... A ver, solo unha cousa, é dicir, cando eu estaba na oposición, a min o que me dicían vostedes é que las preguntas non generan debate. Non pasa nada. No, si me deixas... Non hai problema, é dicir, non hai problema. Estou acostumado ás súas interrupcións, ás súas faltas de respeto. Non son faltas de respeto, alcalde. Non hai ningún tipo de problema. Fale sin ningún tipo de problema. Alcalde, non son faltas de respeto. Sin ningún tipo de problema. Si non me deixa, non me deixa. Fale. Pero transmisión da titularidade de concesión administrativa do Panteón tal, e ademais se dá con este decreto, porque hai varios, se dá unha característica. Este propietario o tiña en propiedade, tiña un documento de propiedade, e o que di o informe é que esa propiedade non ten validez e se equipara a unha concesión, o sea, vai un pasiño máis alá. Polo tanto, aplica o reglamento que é moito máis inocuo para os intereses dos nosos veciños que o que estaba facendo. Concesión administrativa. Prometeu e lo jurou por Snoopy que non o iba a facer.
Escoitei no eu, señor Eu son- alcalde, eu que o xurou volvo a decir, que isto non iba a facer. Eu son un pouco máis serio, non me fai falta xurar por Snoopy, pero yo volvo a decir, mentres nós estemos no goberno, non vamos a aprobar o reglamento que vostedes querían aprobar. Lle doe, porque vostede está defendendo, como fixo xa daquela, está defendendo que aquel reglamento era moi bo. Explíquelle vostede aos seus propios afiliados que os propios afiliados do seu partido estaban en contra. Logo lle repito, mentres o que lle falas é alcalde deste concello, os veciños poden ter a tranquilidade de San Xoán que nós non vamos a aprobar ese reglamento. Alcalde, tranquilidade non. Máis preguntas? Por la porta de atrás. Máis preguntas? Sí? Sí, máis preguntas, sí. Que medo ten, alcalde? Ningún. Que medo. Ten medo a que lle pregunten. Debería Ningún. de estar contento que lle preguntaran. Ningún. Non estorbamos, facemos preguntas, facemos o noso traballo. Moi boa tarde a todas e a todos que nos escoitan. E nada, a miña pregunta era para a compañera Nati de Cultura. Vostede como promotora do programa do Nadal, o ano pasado vimos unha factura que nos sorprendeu un pouco, nos extrañou por o seu concepto, non? O concepto poñía aluguer de casetas de Nadal, 8.000 euros, bueno, 7.865 para ser exactos. Bueno, pensamos que a mellor era un erro. A nosa sorpresa foi cando este ano volve a vir outra factura con mismo concepto. Aluguer, instalación de caseta de Nadal, 7.865 euros. Prácticamente, por números redondos, con pintura e todo eso, son 8.000 largos. Entón, a miña pregunta é, tendo en conta que levamos gastados 16.000 euros en aluguer de, eu creo que contei 17, pero vamos a poñer que sean 20 casetas. Eu entrei así en internet unha caseta, tipo Nadal, Unha unidade 285, se compras 12 unidades, 260, poñámoslle 300 euros. 20 casetas serían 6.000 euros. Estamos gastando, a día de hoxe, 10.000 euros máis en alquiler. Pero eso non é o problema é que cando acabe a legislatura habremos gastado 26.000 euros máis do que costa unha caseta en propiedade. Eu pregunto, non sei se é xestión súa, entendo que non, porque coñezo, entendo que non é xestión súa, pero se é xestión súa, este despilfarro de recursos dos veciños pareceme inaudito. Con este diñeiro, pois, podrías ter unha persoa en servicios sociais ou un urbanismo, pero non hai cartos. Entón, claro, con este despilfarro que se fai, gastar 16.000 euros en alquileres a día de hoxe, en casetas que costa en propiedade 6.000. En propiedade. Non sei, eu lle pregunto se é cousa súa, que se debe isto, ou se hai algún motivo extraordinario en que se paguen ese sobrecuste. Cousa mía de todos os meus compañeiros, porque no Nadal traballamos todos xuntos, estamos todos en consenso, eso primeiro. Segundo, primeiro, o coste deste ano é porque hubo o doble de casetas co ano pasado, se contachadas do ano pasado, este ano hai o doble. Terceiro, sempre que poda traballar, poidamos todos, falo en plural, as empresas de pollo, non vou a comprar por internet. Eso terceiro. E cuarto, porque pode haber un cuarto, a calidade desa caseta que podía durar, co vento, a chúa, pois ponlle 3 días, non é o mesmo que a calidade dos traballadores que teñen esta empresa, que son de pollo, e que fan as cousas con calidade, dos que estamos totalmente contentos de traballar con eles, e vamos a seguir traballando con eles, porque non despilfarramos, damos traballo ás empresas de pollo antes que comprar por internet. Non se me ocurriría nunca comprar algo por internet habendo unha persona en pollo que venda, ou que faga. Estamos de acordo, eu, mentras este aquí, creo que falo en nome dos meus compañeiros. Pero por lo menos compralas en propiedade, e despois a madeira, unha vez que se pinta, pode estar a intemperie, que non se pudre. A que fagan eles. Esas non. No. O problema non é... A ver, unha caseta que costa Ustede quere facer como el. 300 euros, 10 casetas, a madeira boa, home, non sei se entendes de madeira. Sí, entendemos. Eu entendo bastante de madeira. E de pintura. E entendo, ademais, que estas casetas
E me parece moi ben que ellas compraran aquí. Estamos de acordo, se non estamos en contra de que se fagan aquí, non. O que estamos en contra é a segunda vez que protestades da xestión. das casetas. No. E hai protestamos facturas por o despilfarro en aluguer. Cómpreas e teñas en propiedade. Eu as facturas da Non miña as alquile, concejalía e non dos as demais alquile. van a ser Non as prioritario alquile. de empresas de pollo, Estamos coa seguridade. de acordo cos carpinteiros, de acordo con todo eso. Estouche argumentando O que non a estamos de resposta. acordo é que se faga un sobrecuste. Un sobrecuste. Pero non do é un que sobrecuste. Volvoche a repetir. Nati, isto non é, isto é un escándalo. Perfecto. Un escándalo. Esta pregunta feita, eu solo como dato para evitar a veces afirmacións que se fan aquí, e eu non son de dar consellos, simplemente dúas referencias. Unha é que mires o que gastastes no último Nadal nunha pequena zona de xardín, máis de 5.000 euros, ese por poñer un exemplo, e depois te recomendo que lle preguntes ao alcalde de Cambados canto gasta solo por o alquiler dunha súa aldea. Eu non lle teño que preguntar, non? Claro, pois eu che recomendo que lle preguntes, Pero xa que nos ves aquí a ilustrar con Castillo eu preocúpame por os veciños de Pollo e polos seus recursos. Xa non lle vou decir, non me importan os de Cambados, non me importan os de Cambados. Logo é descoñecemento, logo eu o que lle digo é que nos, eso que nos fala aí para nós é unha gran eu xestión. Pregúntolle ao alcalde de Pollo. É unha gran xestión e é un precio espléndido para nós. Para vostedes non sei, pero para nós un precio espléndido. O que ainda non vin nos anos que estuven aquí é gastar 5.000 euros en cotelería. Non sei se houve gin tonis para vostedes, para nós non, No, mire, está a factura aí. Entonces, xa que fala de despilfarro, e de que tal, hai unha factura de cotelería. Perfecto. Esa pagou unha vostede. O que lle pedimos, é dicir, en vez de facer afirmacións, que pregunte. Logo, sabe o que lle molesta a vostedes? A mí non me molesta nada. Sí, que o Nadal de Pollo foi un éxito nos centros escolares, donde que se serviron cotelería, eso non era na época de Touriño na Xunta, que eran tintonis, un avión, ou mojitos. Esa é unha factura no noso concello esa factura que di vostede foi para palomitas, para chocolate. Eso chamanlle cotelería, eso. É dicir, non vamos a decir os epígrafos das empresas. É dicir, logo, vostedes sabe realmente o que lle molesta? Señor Moldes, que desde que chegamos nós ao goberno, a xente de Pollo, en vez de ir a celebrar o Nadal a outros concellos, veñen de outros concellos a celebrar o Nadal en Pollo. E o Nadal en Pollo, por moito que lle pese, é un éxito. E é un éxito coa participación de empresas locales. E cando di vostede que é unha aberración que sea, me gustaría que comparara os precios dos concellos onde vostedes gobernan ou os precios moito máis barato que este, sin duda. Non se entera. Sin duda. Non se entera. Vaya ao Concello de Cambados. Non se entera. Non se entera, hombre. Mira o que falta o respeto. Perfecto. O que falta o respeto. Vai, unha pregunta máis. Nos queda unha pregunta. Eu quería preguntar ao concelleiro de Obras ou, digamos, falados aquí en pleno do resultado desa obra da zona portuaria de Raxó, que hubo varios problemas que implicaba que cando había choivas, pois impulsaba o saneamento e salían as propias vivendas, e queríamos saber se xa deron co problema, se o teñen resolto, como resolveron este problema e se o teñen xa localizado, se está definitivamente atallado ou os veciños poden estar tranquilos ou non. Me dixo antes o alcalde, debían preguntar antes de meterse, claro, pero informarse antes do que pasa, do que... Non interrumpa, por favor. Deixe falar. Preguntou, deixe falar o concelleiro. Ustedes falaban aquí dunha gran herencia recibida por a súa parte en obras, no que ten a miña concejalía, faja favor, déxeme falar. Se non, para, se interrompe non falar. Se non, depois nos queixamos. Si vou ser riguroso demais. Ustede le fixeron unha obra donde un colector, sabe o que é o colector, non? Eu sei. Vale. Unha tubería que transporta as aguas residuales dos veciños que funcionan por gravedad, sabe o que é iso, gravedad, non? Que elas solas van, vale, pois é que elas solas especifico un pouco porque hai veciños como eu non o entenden, pero para falar un pouquiño para todo o mundo, porque hai xente que entende unha cousa, xente que entende outra, é para que todo o mundo sepa do mesmo. Vale, pois mire, a gravedad desa obra, sabe cal é?
que o colector que tiña que funcionar por gravedad funciona a contrapendiente. Sabe o que é a contrapendiente? Que en vez de gravedad vai en contrapendiente. Entende? E entón o que fai aí que a parte da herencia recibida, como lle dixen, invertir un pouco tempo en facer separativa de aguas pluviales e fecales. Entón, cando chove, ese colector recibe as aguas que debía recibir o colector de pluviales, aguas blancas que lle chaman. Sabe que é iso? Aguas blancas, que non necesitan depuración, vale? Entón, entran nese colector, colapsando o colector, pola pendiente ao revés dese mesmo colector, e como colapsa, busca o punto máis débil, que son as zonas baixas das viviendas. Salen por onde non teñen que salir, polo que usted está preguntando. Entón, eso foi herencia recibida. Non sei se tal, se acaso, infórmase. Como é posible que esa obra a certificaran vostedes? Como é posible que o plan de cualidade desa obra o aprobaran vostedes? Que me está dicindo? Vostede non, eu non fui o técnico da obra. Como? Miramos o expediente? Fomos os directores da obra, nós. Fun eu o técnico da obra? Ou é o mesmo técnico da obra? Home, nós cando chegamos aquí... O problema da obra portuaria é o problema da obra que está a continuación. Sí, é o que estaba dicindo vostede. Certificaron vostedes, validaron vostedes e o control de calidad o firmaron vostedes. Iso que me está dicindo? Eu non firmei nada, iso é cuestión técnica, perdona que lle diga. Son máis trapalleiros. Sí, trapalleiro usted, trapalleiro usted, un pouquiño de respeto. Faga a favor, un pouquiño de respeto. Un pouco de respeto. Un pouco de respeto. Un pouco de respeto. Sí, home, claro. Esa obra, mais, se vostede non foi nin a Roma Encinas ni unha vez, non foi ni unha vez a esa obra. Foi usted. Moi ben. Esa obra funcionou perfectamente antes de que se fixera. Está aí. Sin problema. Está aí. E recepcionaron a vostede. Moi ben. Damos por rematado o pleno do mes de febreiro. Boas noites. Hai que ter vergonza. Sí, debería.